HDR all'analogico. Vale. Buenos días a todos.
primera programación en que consiste son mirar as bases e practicando moito, pero bueno, vamos cosillas rápidas e pasamos para empezar a trabajar. Intentaremos manter máis ou menos o horario que bueno, están todos sentados, con todo o material, deixamos tamén unha follilla para os profes con toda a información, a folla personalizada, ten indicado o recorrido das probas, pero para cada equipo. Vale, non para que se vais, porque cada equipo ten un recorrido para adelante para atrás, indicadas todas as probas que queres que están contiguas, pero aí te digo. Vale. Vale, tengo que más o menos que tengo el proyecto de actividades, empezaremos a las 9:30, vale, más o menos, y hasta las 11:15 habrá competición. Si alguien quiere ir al baño, por favor, que vaya ahora, vale, después durante 1:30, 11:15, estaréis pasando de una prueba para otra y no habrá mucha gente. Vale, no para la mucha actividad, y digo que ahora. Y una vez finalizado, me sale aquí toda la ropa, que no es centro, que los cuantos para mandar las pruebas. Una vez finalizado, volvéis aquí, colleréis ropa de abrigo, porque salir y buscar la ropa aquí o la ropa de frío para afuera y luego para el frío. Para abrigados, porque no pasan como ahí en el pico, para más zona que no vaya a la ropa. Vale. Y después veis esto aquí y ya pasamos a la zona de premios. Vale, más cosas. A xente da organización leva camisetas de cor negra. Vale, igual es que as rosas, pero todos de cor negra con letras blancas. Esa periodo de preguntarle. Vale, máis cousiñas. As bases. Rápidamente pasamos por as probas. Xa as coñecedes, son 6 probas, cada unha ten un tempo máximo de 15 minutos. Etcétera. Vale, probas son estas. A prova número 1 é formar un arco de novelas. Temos a madera e unha madera. Todas as probas teñen marcado o chan a zona na que se pode traballar. Vale, moi importante. E os rapaces que participen non poden pedir ningún axuda externa. Vale, os outros compañeros e profesores poden dar instrucción e falar con eles durante a prova. Vale, os que remate a prova e os ponemos a outra, nese tempo de paso unha prova a outra, aí o de corazones, evidentemente, pero durante a prova non se pode. Vale, montarase e se necesario, pues... a prova número 2 é a ponte da Vinci, que é unha ponte con visión de maneira por grabación de forma unha ponte. A prova número 3 é unha presa dique, que é unha presa con máis de tipo, e mirar que a onda está con moito na presa da presa. Vale, xe o tipo. A prova 4 é unha prova de xeria gráfica, son os puzzles, os cubos, que tedes 6 imaxes na zona de xogo e tedes que ir o puzzle con poder de vale, non ten posible. A prova 5 é unha prova de logística que consiste en que temos 15 cidades, cada un dos rapaces participantes cada unha cidade, que terán uns cubos de cor e un elemento de tejido hai que recolocar os cubos para que o cubo de cada cor pase a cidade. Vale, se temos un cubo verde, hai que levar a cidade de verde, se un cubo vermello, hai que levar a cidade de verde. Vale, non é un tempo posible. E a prova 6 é un xogo de ordenador de construir pontes de barras o mando de tecnoloxías. Vale, non é seguro que será visto por aí. Estas son as 6 probas, desenvolvese continuas, unha tras outra, habrá un tempo de 2 minutos máis ou menos de paso entre unha prova de seguinte, e así funcionará. Como está organizado aquí en la escuela? Deixamos aos profes, sobre todo, un mapa, e ese mapa tamén personalizado, vale? Porque indica en que punto empezades e cal é o recorrido que tedes que facer. Vale, todos os equipos fan un recorrido continuo, circular, continuo. As probas están pensadas para ir pasar a lado. Vale, demais. Fixemos dous grupos, porque hai dúas zonas de competición. Unha zona por a que entramos agora e unha zona un poquinho máis apartada. Vale, os que estades aquí a este lado, formades parte do grupo 2, están
Tanda 2. Tedes un profesor que é responsable do que dirixirvos e demais, Alberto Varela, que está aí atrás. Vale, Alberto é o profesor responsable do vosso grupo. E o vosso grupo é o nome dun enxeñeiro ilustre que se chama Ildefonso Serrano. Vale, é un enxeñeiro catalán. E na zona da miña esquerda, da vosa dereita, tedes o grupo da Tanda 1. Tanda 1 completa, aquí non son llancos e xusto a salir. Vale, ahora vamos a ver xa o cambio se problema para os profesores a zona de misma. E na Tanda 1 tamén temos un enxeñeiro ilustre, que neste caso Luciano Llori, que é un enxeñeiro portugués. Vale. Como digo que tedes aquí na zona son llancos, hai dos probas, e son as outras 4 xusto a saída dos profesores. E o profesor responsable do noso grupo é Iván José. Vale, calquera cuestión que teñades, bueno, a calquera reunión, pero fundamentalmente a Iván, porque é o encargado de estar con vos toda a semana. Vale, tanto aquí como na visita ao laboratorio que estamos despois. Vale, sí, que te chama? Vale, o mapa. Vale, xa é un mapa xeral. Vale, vos tedes un personalizado. Vos tedes un personalizado. Como decía antes, a zona de nós estamos aquí. Aquí, vale, aquí temos dúas probas, que son ese pasillo lateral, e aquí cambia. Isto para a Tanda 1, para os que estades dese lado. Vale, para a Tanda 2 as probas están aquí nesta zona. Son estas tres aquí, dúas de unha sala que hai aquí contigua, e esta aquí da outra sala. Vale, isto sería... Como os digo, tedes un mapiña no que está indicando, e se non, con Alberto e con Iván, ¿cómo funcionan las pruebas? Las pruebas das inicio con un silbato para todos. Ahí arranca la prueba, arranca 6 minutos, se cada una de las pruebas. Y remata que es doble piso. Vale. Habrá un tiempo para cambiarse, a la prueba volada, sacamos todos para cambiarse, y el otro pedido arrancará la gente. Vale. Un pedido arranque, dos pedidos, fin. Vale, vou chamar para que sobre o tempo. Bueno, espera de salir, un segundinho, ou con máis algo que hai que acompañar para pasar. Algunas sobre o tempo, outras non. Efectivamente. Vale, y esto más o menos sería todo. ¿Hay alguna duda? Estamos yendo un par de minutos, si hay alguna cuestión, o cosa que no quede clara. Vale, cada prueba. Sí, claro, de hecho estaremos permitiendo directo. Vale, y sacaremos fotos, etc. Sí, por supuesto. Lo único que podemos hacer es comunicarnos con ellos durante la prueba. Vale, una vez que seamos doble pedido, es el tiempo de cambio, y ahí puedes hablar con ellos y explicarles. Vale, pero durante la prueba, vale, más cosas. ¿Cómo digas? Vale, antes de dar comienzo as probas, os quiz que estén na vosa prova correspondiente, pasará con vos nun minutinho que hai que facer na prova, e só cando todos, absolutamente todos, estamos preparados e veamos a nosa prova de referencia, Alberto e Iván, que estamos ok, e lle den ao rapaz do chifre, vale, que se chama Manu, ok, non nos importa, sí? Entón, temos que ir todo a ter cuidado, pero necesitamos un modelo para recolocarnos ese tempo, vale, hasta que Iván e Alberto non digamos que estamos todos preparados, vale? Estaremos todos al mismo tiempo, 15 minutos, igual para todos y todos. Vale, bueno, pues os parece, Alberto. O grupo este lado es que con Alberto y pasamos a zona. Y ahí vamos a unir y tenemos de todo.
Familias que estades agora mesmo disfrutando do traballo e do esforzo dos vosos fillos, fillas, netos e netas. Entendo que vos faga especial ilusión porque os vosos pequenos e pequenas xa están na universidade. Ben, esta é unha das probas máis espectaculares porque unha vez conformado esta ponte, unha dos membros terán que subirse esta ponte para chequear a súa estabilidade. Están traballando moi ben en equipo xuntos e lembramos que das 6 probas os que se teñen que enfrontar os membros e as membras dos equipos teñen 15 minutos para levalas a cabo. Tempo máximo. Hai algunhas probas que seguramente rematen moito antes e hai outras probas que iremos desgranando ao longo desta emisión en directo que van levar exactamente 15 minutos. E outras probas se tomarán tempos parciais porque teñen diferentes evolucións. Parece que están a rematar a construción da ponte de Da Vinci. Estas imaxes que tamén estades vendo están rematando a construción do puzzle. 6 imaxes teñen que construir. A verdade é que o instinto e a visión espacial é fondamente importante dentro do traballo do enxeñeiro e da enxeñeira. ¡Ole! Estamos vendo que este grupo construiu perfectamente a ponte de Da Vinci, construíuse a súa estabilidade. Imos preguntar en canto tempo. Canto tempo fixeron? 2:36. 2 minutos 36 segundos fixeron. Ti que xa eres enxeñeiro, non? Como viches a construción o traballo en equipo? Vina ben, moi ben. De que centro son estes rapaces? Son de Santa María del Mar. Do Santa María do Mar, moi ben. Pois agora mesmo están recollendo, xa que remataron a proba con antelación, están recollendo as pezas para deixar o espazo xa preparado para a seguinte equipo que veña a participar nesta zona. Mentras que o meu carón xa estou vendo como o alumnado do IES Miraflores sigue a construir esta unha das 6 imaxes que teñen que formar con estes cubos, con estes puzzles. Estamos vendo agora unha das probas máis entretidas, seguramente que hai das máis complicadas. Unha proba que basease en transporte de mercancías, onde vedes que teñen que ir levando diferentes módulos de diferentes cores a
a diferentes espazos. Estaríamos a falar dunha das 6 probas: transporte de mercancías, logística e eficiencia. Consiste en transportar o máximo número de contedores no menor tempo posible cunha duración máxima, como vos decíamos, de 15 minutos. Ben, estou aquí, ao meu carón está a profe encargada deste grupo. Moi bons días. Bos días. De que centro vides? E este Retrasancos de Narón. Carai, vir de Narón, como estás vendo o teu equipo de traballo? Pois moi ben, a verdade é que moi ben, sí, moi compenetrados. Que che parece que haxe este tipo de actividades fomentadas dentro da universidade? Pois pareceme moi ben. A eles tamén motivaos bastante e aprenden moito. Moitas gracias. Pois aquí está a profe que lle cae a baba vendo os seus alumnos e alumnas traballar en conxunto nesta proba de logística. Seguramente moitos de nós descoñezamos fondamente todo tipo de intervención que poden ter os enxeñeiros, xa non só na construcción, senón, como vos dicíamos, na logística tan importante en grandes empresas que nos rodean. Pois aquí están os alumnos de Narón intentando amosar, eu que sei, a Mancio Ortega, non? Para que os contraten un futuro para economizar e rentabilizar o transporte de mercadorías. Ben, como comezamos a emitir ao principio, mentras estaba facendo a charla a estes rapaces e rapazas que están facendo as probas, temos que lembrar que estamos na segunda edición destas Olimpiadas na fase local da Coruña. Isto que quere decir? Que obviamente hai unha fase nacional a que irá o grupo gañador, e este ano vaise facer a fase nacional na cidade de Ciudad Real. O sexa que o grupo que gaña aquí terá que marchar a Ciudad Real. Supoño que a pasalo moi ben. É importante tamén resaltar a inscripción. Estamos falando de 24 grupos de rapaces e rapazas conformados por 5 membros. E hai unha inscripción, a verdade, que moi elevada. Estamos falando de máis de 120 rapaces e rapazas participando nestas Olimpiadas, que veñen de diferentes centros. Supoño que para os que estedes disfrutando en directo, pois fará moita ilusión coñecer os nomes destes centros inscritos. Imos a citalos en orde alfabética. IES de Bréamo, Pontedeume. IES Chan do Monte Marín. IES Concepción Arenal de Ferrol. Este centro ven con 2 equipos. IES Eusebio da Guarda, a Coruña, tamén con 2 equipos. CEPI Ofeal, Narón. CPR Liceo La Paz, a Coruña. IES María Casares, Oleiros. IES Viraflores, Oleiros, que ven tamén con 2 equipos. CPR Nuestra Señora del Carmen, Betanzos. IES de Ortigueira, trae 2 equipos. CP Sagrado Corazón de Jesús, Pontevedra, 2 equipos. CP Santa María del Mar, Jesuitas, a Coruña. IES Saturnino Montojo de Ferrol. Seminario Menor de la Asunción, Santiago de Compostela. IES Sofía Casanova de Ferrol, 2 equipos. IES Terra de Trasancos, Narón, 2 equipos. E IES Xulián Magariños, Negreira. Estes son os centros escritos nestas Olimpiadas. Como vos dicía, que estamos na segunda edición e que ten esta particularidade de que se está emitindo en directo por streaming para que as familias, compañeiros destes alumnos e alumnas poidan disfrutar en directo da súa participación. Obxectivos, pois que estes rapaces e rapazas xa se vayan coñecendo o mundo da universidade,
e sobre todo xenerar interés e curiosidade, porque entendo que unha faceta básica en futuros enxeñeiros, enxeñeiras, científicos, científicas e investigadores e investigadoras. Ben, teño o meu carón a Gemma Rojo, que é unha das organizadoras destas Olimpíadas. Ben, Gemma, moi bons días. Bos días. Mira unha cousa, Gemma, digo eu, por que supoño que con tanto chollo xa que tedes na universidade, non? Con cousiñas que tedes que facer, por que vos metedes na organización desta segunda edición das Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos? Moi boa pregunta. Metemos nestes berenjenales porque é importante, temos hoxe aquí 120 pequenos, contentos, con enerxía, con ganas de aprender cousas novas, e creemos que é fundamental que coñezan cal é a profesión e que vexan as posibilidades, e que mellor que con pequenos xogos. Moi ben, que esperades este ano? Porque o ano pasado, primeira edición... Fomos aí un pouco así co apretado, chegamos xa con pouco tempo e tivemos 6 grupos. Este ano pareceunos que podíamos dar máis e lanzámonos a 24 equipos. Entón agardamos moita difusión de todo isto e que aprendan cousas novas, sobre todo. O obxectivo fundamental é que aprendan cousas novas e vexan cales son as posibilidades. Moi ben, Gemma vai nos acompañar en bastantes momentos desta retransmisión porque nos vai ir explicando as probas pouquiño a pouco que se teñen que enfrontar. Única pregunta polo de agora. Para ti, cal é a proba máis complicada? Para min, se callar a de logística. A de logística pode que, a miña opinión, poida ser das máis complexas, pero vexo que se enfrontaron a todas bastante ben xa nesta primeira tanda que está a piques de rematar os primeiros 15 minutos, e vexo que solventaron todas as probas moi satisfactoriamente. Entón, o mellor, son todas moi fáciles. Cuidado, porque se ve que hai entrenamento. Ben, imos por este grupiño de rapaces a ver que tal. Hola, bons días. Que tal? Bien, De que instituto vides? de Líes Miraflores. Vale, que tal esta proba? Que tal o pasáchedes? Bien, es fácil. É fácil, así de chulita. Sí, a ver. A ver, eu falei así con unha das encargadas, con Gemma, e di que a máis complicada tal vez sexa a de logística, do camionciño. Esa é a que nos toca a continuación. Arai, vaya por Deus, vai por... E onde está o vosso mestre ou mestra aquí encargada? Quen ven con... Ai, ven aquí. Ven, Se importa, prefiro non participar así que... Non, pero simplemente, que tal biches os rapaces? Rapaces, ben, moi motivados, ilusionados e disfrutando, que é o interesante. É básico, efectivamente. E despois pregunta, entrearon moito no instituto ou non, as probas? Bueno, todas non pudemos construílas para poder entrenar. Pero, bueno, esta, por exemplo, sí, a dos puzzles, a da Ponte da Vinci, pois tamén, pero con pezas moito máis pequenas que as que hai aquí. Sí. Perfecto, pois moitas gracias aos mestres que son tamén os culpables de que estén aquí, porque se non hai proactividade dos mestres ou das mestras para entender que isto pode ser interesante, pois estes rapaces non estarían aquí. Pois ben, aquí xa están, mira, falando en equipo, os rapaces e rapaces do Miraflores, que están aí, estarán marcando estrategia, estarán marcando... De que estades falando agora? De quen dirixe o camión. Carai, pero iso é complicado. Bueno, o meu neno que ten 6 anos, Gabi non me está vendo en directo, porque estará no colexo, eso espero. Pero, a ver,
Claro, digo eu. Esa proba máis complicada e ainda estades vendo así que vai levar o camión ou quen vai dirixir o camión? Sí, no camión. Necesitamos avanzar. Vale, pero quen vai pilotar o camión? É o que estades decidindo, vale, quen vai? Que tal se che dá o escalestri e os coches remotos? Ben, ben. Ben, ui, que... Vale, este dou silbito, que pasa? Alguén se portou mal? Están chamando a atención? Non. Son dous pitidos que marcan o final desta primeira rolda de probas. 15 minutos, como vos dicíamos. Hai probas que se rematan antes, entón, polo tanto, o xurado ten que marcar o tempo parcial e hai outras probas que duran 15 minutos. É unha proba dun videoxogo, por aí, moi interesante, moi bonita, é un videoxogo tal cual que xogan a ser enxeñeiros, que esa proba dura exactamente os 15 minutos. Vale, pois xa os grupos xa se colocaron. A verdade é que están super avispados, super... Oi! De onde sodes? De que cole sodes, instituto? Santa María del Mar. Chegade, vos que non... Do Santa María do Mar. Ah, moi ben. Estades nerviosos ou algo? Un pouco. Moi nervosa. Eu, personalmente, estou moi nervosa. Sí? Pero por que? Estades facendo magnífico. Aunque con la prueba anterior nos salió bastante bien, entonces a mí ya se me fueron un poco los nervios. Vale, que proba fixéchedes? El arco de Da Vinci. E vos aí ben. Fixemos 2 minutos 36. Sí, e que che a dicir? Isto practicáchedes no instituto ou non? Organizamos un pouco, vimos como se construía a ponte, pero practicar, nos intentamos ver como se construía cada cousa, como íamos a organizarnos, pero practicar, con palos ou cousas, non, o que fixemos é organizar. Nosotros organizamos o que íbamos a facer cada un. Moi ben, moi ben. Unha preguntiña así rápida antes de que de comenzo o seguinte tramo. Que queres ser de maior? Eu aínda non o teño decidido, a verdade. Ao principio quería ser médica, pero agora mesmo non estou moi segura. Eu, enxeñeiro informático, creo. Atés aquí ao ladiño, Pois despois se queres podes ir a visitala. Eu creo que tamén quero ser enxeñeiro. Eu, enxeñeira e física teórica. Carais, mima. E ti? Médica. Médica. Pois nada, aquí temos o futuro do país. Claro que sí. Moi ben, están agardando, como vos decía, porque agora hai un tempiño 2 minutos, 3 minutos que se lle dá para que os rapaces se ubiquen nas súas posicións. Enseguida escoitaremos o chifre, o silbato que dará inicio a esta segunda rolda de probas. Como vos dicía, 6 probas teñen que pasar estes equipos formados por 5 integrantes. Menos un, que me dixeron que un rapaz creo que se puxo maliño, teñen 4 integrantes. Mirade, vamos a escoitar... Que nervos. Xa! Mirade, estamos vendo os rapaces do Santa María do Mar que están facendo esta proba de puzzles. Unha pantalla que teñen, unhas fotos que teñen diante, teñen que colocar esas imaxes tal cual. Como vos dicía ao principio, a intuición, digamos, esta inteligencia espacial, visual, importante nun enxeñeiro. Esta é unha proba que se toman tempos parciais. Refírome, se non conseguen construir as 6 imaxes que teñen que realizar, pois se contabilizará para dar os premios os tempos parciais. Por exemplo, pois fixeron 5 imaxes en X minutos, vale? Esta é unha proba onde o traballo en grupo, como vedes, é extremadamente fundamental. Quitamos esto de aquí, quita la cosa. Vale, esto ya debería... Agora mesmo tamén podemos estar vendo unha das probas seguramente máis curiosas. Esta proba chamase presa dique. Consiste na construcción dunha presa de materiais soltos que ralentice o paso da auga, facendo que o tempo de infiltración sexa o maior posible. Polo tanto, o que estades vendo é que os rapaces con materiais soltos que vedes que están manipulando teñen que construir un pequeno dique. Unha vez que rematen de construílo,
botarase auga e a partir de aí empezarase a cronometrar canto tempo aguanta ese dique. Teñen tempo para... Canto tempo teñen para construir? Teñen 5 minutos de construcción. Unha vez que pasen estes 5 minutos, botarase auga e empezarase a contabilizar o tempo antes de que ese dique, ese muro, xa comece a destruirse polo paso da auga. Eso es importante, que no haya grietas. Que no haya grietas, esto no puede. Ben, aquí estou con Manu. Manu é outro dos encargados. Bueno, de feito, é o xefe máximo disto porque ti tes o chifre, tes o silbato. Que tal vai todo, Manu? Pois va moi ben. Estamos na segunda quenda agora mesmo. Bueno, según o horario previsto, así que todo correcto. A ver, sendo enxeñeiros os que organizades iso, que menos, non? Que todo vaya perfecto organizado, no seu tempo, etcétera, etcétera, non? Sí, pero xa sabes con cada cousa. As cousas do directo sempre poden fallar en calquer momento, pero bueno, estamos vendo que os chavales este ano veñen bastante adestrados cas probas. Vamos ver unha moi boa olimpiada, creo eu. Mira unha cousiña que tamén antes lle preguntei a Gema. Para ti cal é a proba máis complicada? Pois eu creo que a de logística, porque é nova, non ha, de feito, dende a organización pouco a podemos probar, porque tivemos algúns pequenos problemas cos camións que moven as mercadorías, pero eu creo que para mí sería a máis complicada, aínda que tamén vemos aquí atrás a da presa dique, ten a súa complexidade porque ten que resistir a forza a presión que exerce a auga contra un muro que dunha presa ou dun dique. Tamén é bastante complicado. Eu penso que serían as dúas probas máis difíciles para min, digamos. Moi ben, moitas gracias, Manu. Bueno, o deixamos, que vedes que está de aí co cronómetro. Estamos aquí centrados na proba do dique. Mirade que lle botan pedriñas blancas, desas teño no xardín en unha casa, son moi bonitas, están construindo un dique, esperemos que resistente, pero bonito. Ademais, está sendo ben bonito. Coidado, porque están facendo tan bonito que estes nun futuro mellor marchan a arquitectura. Hai que ter cuidado. Estamos nos últimos segundos de construcción, como na praia, cando era de Escativiños. Botade aí ben, como na praia, que é o mesmo. Vamos, Narón. Xe está un dos xuíces da proba apoiando a Narón. Claro, porque este xuiz, eu teño datos del persoais, está vencellado a Puente Deume, tiralle por ali tamén. Ben, rematou. Levantan as mans como nestes concursos de televisión, Masterchef, e agora ven un momento importante da proba onde se empeza a botar auga. Estamos todos expectantes. Hasta o límite, hasta a marca, e despois contamos os 5 minutos. Si se moja es más duro. Hai tensión, se está botando a auga ata esa marca azul que podedes ver na imaxe. No llegó mal, chicos. Chicos, non chegou e xa pasou a auga para outro. Pasou de maneira... Pasou de maneira inmediata. E despois empezamos a contar o tempo. Non chegou hasta a vez e xa pasou o vosso límite. Entonces, hicimos 0 segundos, pero exactamente igual que o anterior, así que está difícil. Ben, se está comprobando de que esta proba seguramente sexa unha das máis complicadas, porque sí, porque o anterior grupo tampouco se chegou a contabilizar tempo, porque entrou a auga xa antes de chegar ao límite da marca azul onde nos permite xa cronometrar. Polo tanto, estamos falando de que é da proba máis complicada. Que ten de interesante todo isto que lle están explicando agora? Por que esta proba non é tan sinxela? Non é tan sinxela. E aquí está outra proba ben interesante, a construcción dun arco de dovelas, de traballo en grupo. 15 pezas teñen para construir este arco de dovelas. Eu entereime
de que desta construcción ven a expresión é a clave, porque a clave é a peza central deste arco de dovelas. Mira, un que aprende. Porque, claro, eu de enxeñería, aínda que este presentando estas Olimpiadas, non teño nin idea, polo tanto, para min todo é novedoso e sorpresivo. Seguramente que moito máis que para estes rapaces e rapazas que estiveron a practicar nos seus centros educativos. E xa vedes que preguntando que queren ser de maiores, pois mirade, pois xa médicos, enxeñeiros informáticos. Aquí temos un futuro realmente bo, prometedor. Hola, bos días. Estamos coa mestra. De que centro vides? Eusebio da Guarda. Eusebio da Guarda, de Coruña. Que tal os rapaces? Estaban moi nerviosos? Estaban bastante nerviosos, sí. Moi ben, moitas gracias. Pois aquí seguimos vendo os rapaces e rapazas de Eusebio da Guarda que siguen a construcción deste arco de dovelas e que prácticamente xa o teñen. Están vendo e como vos dicía, penso que o punto está na clave, nesa peza central que sostén é básica para a construcción deste arco de dovelas. Bos días. De que centro vides? Terra de Trasancos. Moi ben. Que tal foi a proba esta do dique? Moi mal. Por que? Porque a auga, pois, chegou, claro. O material non chegou ata a línea, entón saímos mal todo. Pero vos explicaron que pasou, non? Que eso é interesante. Que o material máis fino, que era a arcilla, non chegou a esta línea, que era onde estaba a auga, entón nosotros o hicimos un pouco máis pequeno e o auga pasou por arriba. Vale, se eu vos pregunto en galego, vos contestade no que queirades, menos en inglés, que eu non teño nin idea, castelán, galego, imos ben. Que vos ia comentar? Que vos parece que vos traían aquí? Quero dicir, eu que sei, preferides estar no instituto? Non, pero que vos parece esta iniciativa? Moi ben. Por que? É moi divertida, coñeces xente. Podes aguantar o instituto. Non só vendo no encerado. Positivos. Cuidado, bueno, hai unha rapaza, como te chamas ti? Eu. Temos aquí unha alumna que se chama Eu, un nome moi bonito, moi curioso. Lola, como a miña nai. Un nome ben bonito. Dixeches algo ben fermoso que é aprender facendo. E aquí teño a unha das culpables, ou a maior culpable, que é a súa profe, con cara de orgullosa. Que che pareceu esta proba? Bueno, penso que é complicada. E non practicaron moito esta, entón... Practicaron. Canto practicaron no centro? Estiveron aí entrenando bastante? Bastante no recreo, sí. Sacabades tempo do voso recreo, do voso tempo de merendar, de ligotear, de todo iso que facedes no instituto, para entrenar isto. E vos chaman chapóns ou chaponas? Non? Ese tempo xa pasou. Moi ben. Cal é o grado de orgullo dunha mestra cos seus rapaces e rapazas? Moi orgullosa, sí, deles. Que bonito ver unha cara así dunha mestra falando aos seus alumnos de segundo da ESO, que non é idade nada sinxela, Pregunta importante que vou intentar facer a todos os grupos. A día de hoxe, que queredes estudar? Que queredes ser de maiores? É a pregunta máis chunga que vos poden facer na segunda da ESO. Policía. Policía? Nacional ou local? Policía. Aí as probas físicas e xa está. E ti? Non o sabes, é complicado. Ti? Non teño nin idea. Quero ser mestra. Ti estás tola? Tendo alumnos e alumnas como sodes vos, aínda así queres ser mestra e dedicarte á docencia e marcar o futuro dunha xeración? Sí. Vale, pois un traballo ben bonito, un dos máis bonitos que pode haber. E ti? Inxeniería xenética. ¡Hala! Pois mira, se tes curiosidade,
Despois podes falar desta escola. Hai moito enxeñeiro que está traballando en biomedicina, por exemplo, en xenética, porque, bueno, teñen a verdade que unha intervención moi plural. Ti cotillea que xa verás. Moitísimas gracias. Estamos vendo aquí, bueno, unha imaxe fermosísima, o grupo de Eusebio da Guarda orgullosísimos do seu arco de dovelas, onde esa peza que está xusto no medio é a clave. É que non é doado, están dicindo, é que nos custounos, normal. Estou saindo aquí para o patio. A ver, xa rematachedes? Sí. Canto tempo foi? 7:47. 7:47. O anterior grupo sabedes en canto fixo? Non preguntedes. Me estaban comentando eso. Eu preguntei a dous dos organizadores, a Gemma e a Manu, a proba máis complicada calera, e para eles era esta. Para vos tamén? Sí, porque tienes que combinar bien para ir a cada almacén y entonces en el menor tiempo posible pues es más difícil. Al final te quedan como cubos desemparejados, que tienes que a lo mejor ir de esa esquina a la otra. Moi ben, sí, que a máis complicada. O que pasa é que vos aínda non fuchedes a do dique. Ides agora. Digo vos simplemente que os dous grupos que participaron non o conseguiron. Quero dicir, antes de que chegase o límite da auga, xa a auga xa filtraba. Hola, estamos aquí outra vez. Outra vez co alumnado do Miraflores, que remataron esta proba a que decimos do transporte, que é moi complicada, de logística, en 7 minutos canto? 7:47. Ben, remataron. Estamos falando de que agora teñen que ir seguramente a proba máis complexa polo de agora, que é a construción do dique. Que estábamos falando da construción do dique? Que os equipos anteriores non o conseguiron, que filtrou a auga. Sí, vos como tedes plantexado facelo? Nos o practicamos no instituto, pero non tiñamos os materiais, entón, pois, bueno, practicamos máis ou menos, a ver que tal se nos dá. Vale, unha cousiña. Vos onde ides a praia? Sendo do Leiro, onde ides? Bastiagueiro. A Bastiagueiro, pois, máis ou menos, o que facíades cando eras cativiños, non, que facíades os muros na esta, pois facedeo aí. Vale? Veña, moita sorte. A ver, a min teño que recoñecer, tírame Oleiros porque vivo en Oleiros, bueno. Ben, o segundo pitido, isto quere dicir que rematouse a segunda quenda, e xa vai chegando xente importante, porque temos aquí diante de nós o director da escola, a Ignasi Colominas. Que tal, Ignasi? Que tal estamos? Muy bien, pues muy contento. ¿Sí? Muy contento de ver aquí el ambiente que tenemos hoy en la escuela, con todos los chavales, están además ya todos compitiendo y luego la visita que está en el CITEC, que están los grupos restantes. Vesti de ali do CITEC? Ahora mismo he estado allí y bueno, están ya todos haciendo las visitas a los diferentes laboratorios y bien, la verdad es que se está desarrollando todo conforme a lo que teníamos previsto. Un día bonito, ¿verdad? Un día chulo. Además, acabamos de oír ahí que han conseguido pasar la prueba, con lo cual el alarido ha sido chulo. Perfecto, pues Ignacio, director da escola. Moitas gracias, Ignacio. Vémonos por aquí. Bueno, pues rematou a segunda quenda. A verdade que unha festa, A verdade que unha festa. Un día ben fermoso. E agora imos cun grupo moi especial. Por que especial? A ver, isto non ten nada que ver, que eu non son xurado nin nada, que quede ben claro. Pero temos o alumnado do IES María Casares, entre os que se atopan Brais e Adri, que son os meus sobrinhos. Sí, están aquí. Que tal, chicos? Bien. Que tal as anteriores probas? Bien. Saudade a papá e a mamá e o avó, que seguro que está vendo. Dice, hola, Pucho, que tal? Mari Carmen, que tal estamos? Ben, e vos como vos chamades? Claudia. Carón. Sara.
Adriel. Xa o sei. Brais. Xa o sei. Ben, pois estes son os 5 alumnos e alumnas que veñen en representación do IES María Casares, que están aquí poñendo os guantes. Poñedeos ben, por favor. Que tal as anteriores probas? Cales fixéchedes? O arco e o do ordenador. Ah, vale. O arco ben? De novela. Sí. En 2 minutos. Moi ben. Moi pouquiño tempo. Moi ben. E despois, calero do ordenador, cantas pantallas? 6. Moi ben. Ois, moi ben. Xa aviso, hai unha proba que é moi complicada, que é a da construción do dique. Vale, que esa é a máis complicada, é a vosa última. Vale, pois aquí están colocando os guantes. Bueno, se está costando un pouquiño, pero aquí está colocando. El pode, claro que sí. Papis, mirade, os vosos fillos xa na universidade. En segundo da ESO xa están na universidade. Enxeñeiros que van ser. Bueno, aparto. Vou tentar falar coa mestra do IES María Casares. Que tal estamos? Estamos ben, aquí... Comeza a proba, están facendo a proba. Nerviosos, a ver que tal o fan. Eu creo que ben. Van a facer ben. Mas o están pasando moi ben, que é o importante. Así que, estupendo. Entrenachedes moito no Insti? Un pouco. Moito non, pero entrenamos algo, sí. Esta ponte, por exemplo, a entrenaron, sí. Moi ben, como outros centros o mellor con pezas máis pequenas, tal vez? E con pezas máis pequenas, sí. Vale, moi ben. E mira, isto xa é curiosidade de familia, que tal Brais e Adri? Pórtanse ben, son vos estudiantes? Son vos estudiantes, son faladores, pero ben, non hai queixa. Vale, moi ben, calquer cousa xa metes aquí, que vai chegar a familia a información nun momento porque estarán vendo. Moitas gracias. Pois estamos vendo aquí o alumnado do IES María Casares facendo seguramente unha das probas máis vistosas destas 6, que é a construción da ponte de Da Vinci. Traballo en equipo, unha proba que a maioría dos centros tal vez puideron entrenar nas súas instalacións, pero como ben din, con pezas máis pequenas. Temos que contar que esta proba remata cando un membro do equipo ou propio do xurado da Escola de Camiños se suban a esta ponte e verifiquen a súa estabilidade. Está Pablo, claro, Pablo, que non citei a Pablo en toda esta retransmisión. Para emitir isto en directo hai moita xente dándolle que lle pego, traballando. Para facer un streaming en condicións temos 2 cámaras funcionando por aí. A cámara que está conmigo, que a leva Pablo, e outra cámara que está pululando tamén por aí, que a leva Sara. E temos a Leuto no que na emisión e a realización desta emisión en directo, para que non só quede aquí e que as familias que o desexen e nos centros que o desexen puedan estar a disfrutar destas probas. Seguramente antes, cando falamos con Ignasi, vos chamou a atención de que Ignasi veña do CITEC. O CITEC é espazo de investigación, aquí pegadiño a Escola de Camiños, Canais e Portos da Coruña. Efectivamente, estamos falando de que hai 24 equipos, hai 12 que nesta primeira tanda están traballando, están facendo as probas, e hai outros equipos que agora mesmo están agardando a comezar as probas na segunda tanda de 12 equipos no CITEC, onde representantes da escola e deste centro de investigación pois están ensinando as cousas que se fan neste espazo. O futuro da enxeñería.
Perfecto, pois aquí temos outra proba que é moi chamativa. A min gustame moito, porque aquí, mira, os alumnos que falábamos antes, que están facendo esta proba de logística, proba ben complicada, para optimizar o transporte de mercadorías, e polo que vexo están facendo realmente moi ben. Imos a chegarnos aquí a falar cunha representante da Escola de Camiños que está un pouco coordinando esta actividade. A ver que tal ves esta proba. Muy bien. Moi ben, o está facendo ben este grupo particularmente, sí? Sí, yo creo que sí. Vale, en cantos tempo están facendo as probas, máis ou menos? Vale, está dicindo que tense que marchar outra proba para chequear, pero é ben interesante como están a traballar en equipo. Imos falar, a ver, coa xuíza desta proba. Que tal están pasando, rapaces? Hola, están pasándolo de maravilla. De feito, case escachan o mando xa non máis empezar, Casi escachan o mando. Sí, é a emoción de momento. A ver, lle preguntei a Gemma e a Manuel e me dixeron que tal vez para eles esta proba sexa máis complicada. Por que? Bueno, a ver, esta proba está basada nun problema que se chama o problema do viaxante, que é moi coñecida tanto no mundo do transporte, dos métodos numéricos, porque é un problema matemático que non ten solución única. O sea, fainse aproximaciones, pero é un problema que está na vida diaria das empresas como Amazon ou destas grandes empresas que teñen que levar paquetes a moitos sitios e o intentan facer do xeito máis eficiente posible. Entón, bueno, quen sabe, quizáis algún destes rapaces sexa capaz de resolver ese problema que ninguén resolveu hoxe todavía. E seguramente tamén saiban que os enxeñeiros e enxeñeiras tamén se ocupan destas cuestións, porque seguramente o gran número da cidadanía pois poda descoñecer que os enxeñeiros e enxeñeiras están detrás da logística dos transportes tamén. Home, eso tócame moi de cerca, moi preto, porque eu, bueno, investigo en temas de transporte e moitas veces a xente di un enxeñeiro traballando en transporte, pois por suposto, a construción é unha parte fundamental, pero tamén traballamos en transporte, en economía, en portos, en moitas cousas. A enxeñería de camiños dai pa moito. Dixeches unha palabra que, bueno, díxose moi rápido, pero mellor gran parte da cidadanía pois tamén non o vencelle tanto a enxeñería e si máis ou que sei a medicina, non? Que a investigación. Sí, hombre, tamén moitísimo, non? O sea, unha cousa é poñer en práctica os coñecementos, pero eses coñecementos veñen dun traballo previo que está baseado na investigación. Investigamos como en todas as ramas, non? A investigación é necesaria para progresar. Por exemplo, agora os enxeñeiros tamén tratamos de aproveitar as novas tecnoloxías para facer as cousas mellor, iso require unha investigación previa. E tamén temos pois moito traballo matemático, o sea que é unha carreira moi completa. Xa, última pregunta. Agora, dentro duns días, pois xa vais estar celebrando o Día da Igualdade, te desta cousa, non? Como está? A muller xa non é enxeñería, senón investigando en enxeñería. Sí. A ver, eu penso que estamos todos aí intentando que mellore a posición da muller. Eu penso que moitas veces é unha cuestión xa de dicirlles ás nenas desde pequenas que teñen as mesmas oportunidades que os homes, o sea, nin mellores nin peores. Aquí na escola hai moitas mulleres, podelos ver por aquí, vamos, estamos todos ao mesmo nivel, estamos encantados, pero ás veces, pois non sei, unha nena desde pequena pois pensa en ter calquera outro oficio e non enxeñería. É unha causa, eu penso, educacional, pero bueno, a verse con estas campañas, que eu ao principio era un pouco escéptica, por que temos que falar de mulleres enxeñeiras e non de homes enxeñeiros? Pero ao final daste conta de que sí que é necesario, non? Non o que digo, non que sexamos mellores, para nada, somos iguais. Entón, se che gusta, tes que facelo, non pensar se eres muller ou se eres home. E seguramente tamén este tipo de actividades que achegue por igual a rapaces e rapazas de segundo da ESO tamén apoie a ver que
se pode haber un acceso igualitario e que vexan algo con cercanía e unha opción de futuro tamén, non? Por suposto, están aquí, están facendo todos o mesmo, traballan en equipo e aquí, vamos, que dá igual. Son todos un equipo e dá igual se son homes ou mulleres. Igual que facemos nosotros na escola, os profesores somos todos compañeiros, investigamos todos xuntos e, vamos, non hai diferencias. Perfecto, moitísimas gracias. Gracias a vos. Jo, pois que bonito, eh? Hola, bons días. De que centro vides? Do IES Breamo. Mira unha cousa, me dixeron, córrense rumores de que os vosos compañeiros e compañeiras vos están vendo agora mesmo. Sí, probablemente. Pois saudade, Vale, que probas fixechedes polo de agora? A do videoxogo dos pontes, a de facer a Ponte da Vinci e os puzzles. Moi ben, e que tal? Bastante ben todo. Sí? Sen problemas. E vos apetece ir á Ciudad Real? Sí, un pouco lonxe, pero sí. Un pouco mellor, que así sacades o instituto e os vosos pais de uns días de enriba. Polo de agora, cal foi das probas que fixechedes a proba máis complicada? O primeiro, sí, non? O primeiro. Porque non a practicáramos nada. Cal foi a primeira, perdón? O xogo ese do ordenador. Pois é a máis chusquiña, non? É como un videoxogo. É o Minecraft, pero noutra onda, non? Sí, pero o caso é que practicáramos case todas menos esa. Esa non tiñamos o xogo. Vale, non tiñan o xogo, vale, aquí para o centro, para ano tedes que ter o xogo e metedes os rapaces no recreo a xogar o videoxogo. Vale, que didáctico tamén. Vale, pregunta que estou facendo. A pregunta máis complicada que vos poden facer na segundo da ESO. E non é tes mozo ou tes moza, non. Sabedes o que queredes estudar nun futuro? Xa dixen que era complicada, Sí. Pois bioloxía. Bioloxía tamén. Nin idea. De momento non sei. Pois non sei. A proba que ides facer agora, cale? A dos cores, co camión. A que din que é máis complicada? Para nós non sei, non creo. Vale, fixeche deixa o do dique? Non, esa non. Polo de agora é onde máis está pinchando, Eu xa digo por aí. Ben, que nos imos ir a outro lado. Non, saudade, ben. Ben, e quen é a mestra vosa encargada de vos? Onde está? Julia. A ver, onde está Julia? Julia, que tal estamos? Moi ben. Non me fuxiches? Non. É que hai mestres que me fuxen, No, eu non. Por que? Chámame a atención que haxa mestres que estén falando diante de 25 rapaces todos os días e vexen unha cámara e di, non me... 25 ou máis. Ou máis, bueno, sería outra cousa falar do ratio educativo que temos neste país, Sí. Sería falar de outra cousiña. Ben, que che parece esta iniciativa, estas actividades para os vosos rapaces e rapazas? Pois genial, a verdade é que é a primeira vez que participamos e está sendo unha mañá moi intensa e moi interesante. Parécenos unha iniciativa moi boa. Unhas probas, además, moi ben feitas, moi curradas, está moi ben. Ti que lles das a eles? Que asignatura lles das? Tecnoloxía. Tecnoloxía. Te gustaría que dentro dun tempo te dixesen queremos ser enxeñeiros de camiños, canais e portos? Por supuesto, fan moita falta. Fan moita falta? Por que crees que fan moita falta os enxeñeiros? Bueno, porque é unha carreira que hoxe en día todo o mundo pensa que é moi difícil. Creouse aí un clima de que é moi complexa e penso que os rapaces non se meten nela. E non teñen esa idea. Eles teñen esa idea de que non se meten nela porque é moi difícil. Moi ben, pois moitísimas gracias por non fuxir. Te chamarei máis veces, porque sí, é que é sorprendente que haxa mestres que fuxan. Din, non quero. Home, que digan que conten a súa experiencia, non?
Ben, pois precisamente do que estábamos a falar, do videoxogo, pois é o que estamos facendo aquí, que levan os rapaces a xogar un videoxogo. Non, un xogo que está vencellado a enxeñería e a construcción, e como e como vedes, temos aquí os rapaces e as rapazas aquí participando como se fosen agora enxeñeiros e vendo se a súa construcción aguantou ou non. Está rematando o tempo. Ai, un enanica. Ai, hai unha ponte e se escoita o chifre. Isto quere dicir que hai cambio e rematou outra quenda de 15 minutos. Polo tanto, os grupos participantes teñen que rotar a seguinte proba. Agora temos máis ou menos 2-3 minutos para dar comezo, para que os rapaces e rapazas den comezo ás seguintes probas. Por exemplo, estou vendo o alumnado do IES María Casares que nos teñen en fronte e van traballar os cubos, a proba do puzzle. E temos aquí o alumnado de Puente de Ume que xa están preparados e que xustamente estábamos a falar antes da proba de logística que hoxe en día, como ben nos citaba a mestra e xurada encargada desta proba, é realmente un reto importante para as grandes empresas que xestionan transporte. Que mellor maneira de optimizar o transporte de mercadorías. A verdade é que foi unha entrevista ben fermosa onde se falou de investigación, se falou da figura da muller dentro da enxeñería e tamén falamos de algo que é extremadamente básico, de cousas que fan enxeñeiros e enxeñeiras de camiños, canais e portos e que seguramente gran parte das persoas non sabíamos que se ocupaban, por exemplo, de xestionar o transporte de mercadorías. E teño que resaltar outra cousa, ademais, que non falo por descoñecemento, porque eu adícome á docencia, non a docencia técnica, máis ben un poquinho mellor máis o contrario, a docencia teatral. Teño a fortuna de traballar con moitos rapaces e rapazas destas idades e a verdade é que me está sorprendendo moi en positivo a coordinación que teñen, o bo rollo que teñen entre eles e, por que non dicilo, este espírito competitivo que a un destes grupos e da segunda quenda van nos levar seguramente que a Ciudad Real. Os grupos están agardando escoitar o chifre que vai dar paso os 15 minutos das probas. A verdade é que hai moita organización. Como vos dicía antes, pues, estando nunha escola de enxeñería, pues, a organización ten que habela, non? Pero a verdade é que isto permite que os rapaces e rapazas disfruten ben destes xogos e destas probas. Ben, estamos a piques de escoitar o silbato e aquí dá comenzo. Pois aquí estamos, creo que como estades vendo en directo no centro, podedes berrar igual, podedes gritar se queredes, aínda que aquí non vos escoitemos, pero a vosa enerxía seguro que lles chega. E aquí están os futuros encargados de coordinar as mercadorías pois, o que sei, de Amazon, de Inditex, de Vegano, que ao mellor aí están os directivos tamén vendo estas probas. Vedes que está da transporte deste vehículo. Só pode mover 2 cubos de diferentes cores e agora se está planificando o
o seguinte transporte. Penso que entendedes ben que todos os cubos dos mesmos cores, temos negras, verdes, vermellas ou pezas de cor de madeira, teñen que quedar todos teñen que quedar xuntos. Aí está o kit da cuestión, o kit desta proba, o reto desta proba. Como ben dicía a mestra, encargada desta proba, a xueza desta proba, se producen cálculos matemáticos para que estas probas ou este transporte de mercadorías sexan máis óptimos, pero como ben dicía, non hai unha máis óptima, depende de moitas cuestións, polo tanto, vedes o esforzo, aínda que sexa disfrazado dun xogo, o esforzo do cálculo matemático que teñen que facer estes rapaces e rapazas. Disfrutemos desta proba exixente, pero tamén moi, moi divertida. Xa teño a Gemma Rojo aquí ao meu carón outra vez, xa pasado os nervos do principio destas Olimpiadas, como vai a cousa? Aí eu sigo como flan. E logo por qué? Porque porque dá nervillos, non sei, que algo saia mal ou algo que caiga un dos que se monta no puente, imagínate. Non podemos pensar en negativo, non podemos... Está saindo todo, estamos contentos, todo vai ben, creo que apenas levamos retraso e vamos ben, xa temos aos outros dos equipos que van a participar na segunda tanda, están de visita agora mesmo polo CITEC, vendo os laboratorios nos que traballamos ali, están ali de visita preparándose tamén para vir para aquí en canto remate esta primeira quenda. Sí, xa falamos con Ignacio, co Dire, e xa nos explicou tamén o da visita, se lle veía entusiasmado, o director, o tedes aí que encantadiño. Home, logo, como a todos, estamos todos moi contentos hoxe. Festa na Escola de Camiños. Moi ben, pois seguimos aquí, vendo o alumnado que xa chegou de Puente Deume, que pensamos que estades vendo en directo dende o centro educativo compitiendo. Serán os vosos compañeiros e compañeiras os gañadores destas segundas Olimpiadas en fase local de A Coruña que se organiza na Escola de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos da Coruña. Serán os vosos compañeiros e compañeiras as persoas que vayan e que nos representen na fase nacional en Ciudad Real. A verdade é que siguen aí. Está levando aí o camionciño. Isto se o veo o meu fillo Gabi. Mentres vemos esta proba, pois, escoitamos os gritos de alegría, os vítores de outro grupo que tamén construiu ben a Ponte de Da Vinci. Pois aquí temos os representantes que, se non digo mal, veñen do IES Bréamo de Puente Deume. Estamos cambiando de ubicación. De, como vos dicíamos, seguramente a proba máis complicada de todas. Que eu facendo a gracia todo o rato de o que facemos na praia, pero vemos que non é tan doado, que está proba do dique
seguramente sexa a máis complicada. Están lavando as mans. Voulle preguntar aquí o encargado desta proba, a un mestre da escola, Luis Pena, que me diga por que crees que esta proba é a que está resultando máis complicada. Que pasa aquí nesta proba do dique? Sí que é un pouco complicada porque le damos poquinho material para que sexa un pouco difícil. E, bueno, o problema é que non están moi acostumbrados a estas probas e meten todos as maus, non se organizan ben, pero sí que é unha proba das máis difíciles esta. Moi ben. Agardemos que os seguintes grupos xa non, porque polo de agora ningún. Polo de agora ningún conseguiu, todo o mundo conseguiu 0 puntos. O ano pasado sí que algún chegou hasta máxima puntuación, pero este ano por agora non. Dime que no outro lado... Non o sei. ¿Aún? A 30 segundos llegaron. Por ahora no ha llegado ninguno aquí a completar la prueba. Se les pasa la agua. Vale. Pues vemos que efectivamente se están duplicando. Obviamente hai dos espazos nos que se xoga no mesmo momento. En desta zona que está ubicada no salón de actos da escola, ningún grupo acadou. Polo visto, na outra ubicación hai un grupo que chegou aos 30 segundos, polo tanto, a mellor puntuación polo de agora. Ben, pois estamos vendo o grupo do Miraflores, que xa construíron o arco de Dovela varias veces. Cal foi o primeiro tempo que fixeron? 1 minuto 10 segundos, más o menos. Eso é moi poquinho, non? Eso es muy poquito, está bien. É o mellor tempo que se fixo polo de agora aquí nesta zona? Sí, 1 minuto, más o menos 1 minuto 10 segundos. Carai, como ides, No, ellos no fueron los primeros, Vale. Vale, pois aquí están coas imaxes, aquí relaxadiños, concentrados para a seguinte proba. Estes rapaces e rapazas que veñen do IES Miraflores. Vos sabíades que es la clave, ven de aí, da parte central, da peza central do arco? O sabíades, sí? Eu pensei que viña do mundo da música, esa expresión de a clave. Pero non, ben disto. E sabíades que o tema do sumo pontífice tamén ben disto? Do hacedor de pontes? Ti o sabías? Pois mira, me dixeron onte a min e quedei aquí. Está aí precisamente, co que están tocando as manciñas, aí, é a clave para que se suxeite este arco de Dovelas, que como xa o fixeron, pois están aquí xogando, facendo pasar o Machiño, e ti que? Que che pasou? Me caí haciendo skate y me arranqué el peroné. Rompiches o peroné? É que o skate é o que ten. Vaya por Deus, non? Sí, bueno. Estás axudando ou estás así de miranda? No, estoy mirando. O sea, soy suplente, pero bueno. Al principio era del equipo, pero como me lesioné, pues no puedo competir y pues vengo aquí a acompañarlos y ayudarles entre prueba y prueba para darles ánimos y eso. É que o tema do skate... Gaby, se me estás vendo, ti non fagas skate de maior. Onde te lesionaches? En el skatepark de Bastiagueiro. Que che a dicir? É que mola moito. Sí, mola mucho. Pero rachar o peroné, para canto tes? Me quedan 3 semanas de escayola y después 2 meses de rehabilitación. Mamá, se foses de Embelé tamén o Barça podía fichar, verdade? Vas ter para 5 meses ou 6. Sí. Bueno, pois dalles moitos ánimos, que sodes moi majetes, a verdade. Todos os grupos son moi majetes, Pero a verdade é que estos están pasando teta por aquí. Nos vemos por aí. Ok, perfecto. Me llevo esto.
De que centro veñen estes rapaces? De CPI o FEAL. Ah, moi ben, e que tal estás vendo aquí no videoxogo? Pues los veo que tienen muy buenas ideas, la verdad. La verdad es que lo están haciendo muy bien. Perfecto, perfecto. Bueno, non vou preguntar agora aos rapaces e rapazas que senón os vou a truncar, non, que estén concentradiños, que xa vos digo que isto parece así un xogetiño, non. Realmente están xogando a ser enxeñeiros, vedes que están construindo as estructuras. Esta era unha das probas que vos dicía que dura sempre 15 minutos. Refírome, teñen 15 minutos para pasar as pantallas que poidan pasar nestes 15 minutos. Por lo tanto, esta é unha proba que non hai descanso. Están todo o rato dándolle, están aquí que sí que non, que sí que non. En que pantalla están? Ahora están pasando la 5. Están xa na pantalla 5, cuidado, mira que cara de pícaro ten, ese aí todo contento. Moi ben. Pois eso quere decir que a verdade penso que están facendo moi ben. E os anteriores grupos que tal? Pues el 2 es el más complicado de todos. El 2 se han atascado la mayor parte de los grupos. Cuando pasan el 2 suelen llegar hasta el 6 más o menos. Pero por ahí está. E a media que están chegando. Sí, más o menos. Pois vedes, mirade agora que aquí ven o bonito, onde agora teñen que... Rematou Kenda, hai aplausos, hai de todo, hai vítores, penso que a maioría están moi contentos e contentas, podemos ver a mano aquí escachar coa risa, que pasaría por aí? 0 segundos para facer o qué? La presa. A presa. Durou un equipo, sí. De que centro sodes vos? Terra de Trasancos. Vale, que vos parece todo isto? Moi divertido. Sí? Moi divertido. Que proba polo de agora? Das que fixechedes foi a máis complicada? A da presa. Xusto a da presa foi. Moito. É que a da presa, a ver, eu non podo dicir taquitos que estamos emitindo en directo para centros educativos, pero sí que... Sí. Moito. Vale, polo que vin aquí neste espazo, ningún grupo pasou a da presa. A presa é moi difícil, tens que controlar moito para construir, porque se colocas moita máis auga da que deberías de colocar, a arcilla vai quedar moi líquida, non vai sacar ben, e despois vai seguir todo o traste. Mira unha couseña, xa que vos teño aquí, que estou facendo a todos os grupos, e faime ilusión por sabelo, máis que nada. Que estades aquí na universidade, en segundo da ESO, aínda vos queda terceiro, cuarto, primeiro, segundo, mi madre querida, o que vos queda. O que lles quede este rapaz de segundo de bacho. Que queredes estudar? Sabédelo xa? Eu non o sei. Eu sí. Eu quero estudar electromecánica, como o meu pai. Quero aprender a reparar vehículos. Moi ben. E ti? Eu non o teño nada claro. Nunca o tiven. Non teño claro aún. Medicina. Carais, mira, ela, sí, medicina, rápido. Moi ben. Pero entendo que estando aquí nestas Olimpiadas tiradedes por... Non, ciencias, técnicas. A min gustame as ciencias e as matemáticas, máis que as letras. Sí, a mí tamén. Eu tamén optaría por ciencias. Eu tamén. Vale, eu son de letras, pero puras. Sí. Estos rapaces teñen que empezar a proba. A ver, marchade, veña que os estou liando, perdón, era a miña culpa que teñen, métense na proba do videoxogo, Estou vindo agora coa miña cámara, con Sara, a outro espazo. E aquí estamos. De que centro sodes? Do Eusebio. Moi ben. Que vides con 2 equipos, non, Eusebio? Penso que viña, non? Pois aquí temos Eusebio da Guarda, que se van a enfrontar, están saudade, que están. Teñen aquí o seu referente na proba, Rubén. Aquí temos a Rubén. Mirade. Vai empezar esta quenda xa. Estamos vendo o alumnado do Eusebio da Guarda facendo o arco de dovelas. É unha das probas
onde normalmente os equipos rematan antes, nunha proba que dure os 15 minutos. Teño aquí o meu carón o mestre que os acompaña. Como estás vendo, rapaces? Ben, están pasando moi ben. E, bueno, un pouco defraudados nalgúnas probas cando tardan máis do que creían que deberían tardar, pero o importante é que están pasando xenial, a verdade. Unha cousiña, que che parecen este tipo de iniciativas? Pois son moi interesantes porque permiten aos rapaces tocar, estar en contacto co que estudan e, bueno, manipular e gostalles moito. É unha maneira de fomentar as vocacións científicas e de enseñeiros. Moitísimas gracias. Está aquí o mestre, obviamente, mirando concentrado como están facendo os seus alumnos e alumnas. Esta proba, unha das 6, o arco de dovelas. Teñen 15 pezas e, como vos dicía anteriormente, a central e a clave. Así se chama para que este arco quede perfectamente construído. E o seu carón temos o xuiz, a Rubén, como decía él, un xuiz duro e implacable. Está mirando o cronómetro. E como ben poderedes ver, esta proba leva puntuación según o tempo onde se construía, teña estabilidade este arco de dovelas. Hai expectación, están todos traballando en equipo, en silencio, ben concentrados e concentradas. A expectativa desta construción do arco de dovelas. E o noso carón temos outro grupo neste espazo traballando esa proba tan complexa, tan complicada, que está dando tantos quebradeiros de cabeza os alumnos e alumnas. Mantense o arco, rematou o xuiz Rubén en canto tempo? 2 minutos 54 segunditos. 2 minutos 54 segundos, moi ben, forte, vos podedes aplaudir, ben, vos podedes aplaudir. E se vos parece, imos con este grupo. De que centro vides? Do Liceo. Do Liceo. Bueno, se vos contase o do Liceo, que te lo estades pasando? Ben, moi ben, ves que están moi entretidos e que sí. Pero aparte de entretidos, eu que estou sorprendido, o concentrados que están. Sí. Ben, pois aquí temos a esta proba. Xa vimos antes que tal vez parece unha das probas máis lúdicas, como máis sinxeliñas, non? Que construir esta presa con diferentes materiais. Teñen 5 minutos para construíla. 5 minutos para construíla. E cando pasen eses 5 minutos, empezase a botar auga ata chegar unha marca azul que hai no bote, e unha vez que se chegue esa marca, empezase a contabilizar canto tempo pasa ata que a auga pase ao outro lado. Xa vos dicíamos que polo de agora, polo que eu sei, só un grupo pois se contabilizou 30 segundos ata que a auga pasou ao outro extremo do dique. Aí está a equipa traballando en conxunto e o xuiz xa dixo que queda 1 minuto. Medio minuto menos, carais. Pois aí están acelerando para construir esta presa en miniatura o alumnado do Colexio Liceo La Paz. Ben, agora levantan as mans, así como nos concursos de Masterchef. Arriba as mans!
E agora ven o momento máis e máis interesante da proba. Vamos a rellenar el embalse. Van encher o embalse. Polo de agora aínda non filtra auga. Polo de agora aínda non filtra auga. Ai, agora empeza a filtrar. E aínda non chegou a marca. Aquí está, aquí está, aquí está. O podemos ver na cámara como está chegando. Xa chegou. 24-28. Oi, podes estar ben contentos, Vos digo por qué, porque a maioría dos grupos en outras zonas eran cero, quero dicir, non chegaban nin sequera a cronometrar, polo tanto, esta das probas máis complicadas. Que tal o estades pasando? Moi ben. Ben? Sí? Sí. Paga a pena sair do colexio para vir aquí? Ou preferíades estar no colexio, no pupitre, sentadiños? No. Merece la pena estar aquí, sinceramente. Sí, sí, sí. Disculpade que estou preguntando a todos, pero que, xa que vos teño de segundo da ESO, que estades aquí nunhas Olimpiadas de Enxeñería, que queredes estudar? Yo aún non o sé. Sabe, que son noviños aínda para estas cousas, non? Está aí a cara da mestra toda orgullosa do seu grupo, Sí. E que queres? Eu creo que sí, está orgullosa e... non sei. E que queres estudar ti de maior? Non sei. Nin idea. De momento eu tampouco sei. Va, e ti? Creo que artes. Artes? Estás nunha Olimpiada de Enxeñería e queres estudar artes? Dios mío, e ti? Eu non teño claro, pero ao mellor enxeñería. Esta proba. Sí, bueno, é interesante. Mira, polo menos sirve para xenerar este interés. Ves que xa recolleron esta proba máis interesante, máis porca, que mira como queda todo isto, vale? Pero o pasan realmente moi ben. Son probas que, vos digo, rematan con bastante antelación, polo tanto, os rapaces e as rapazas pois quedan aquí agardando, mirando. Que tal? De que centro sodes? Del FEAL. Ah, moi ben. Que probas? Cantas probas fixéchedes? 5. Non sei. No, 5. Polo tanto, ides as últimas, non? A última, cal vos toca? O do puzzle. Va, esa xinxeliña, creo. Parece que sí. Parece que sí. Despois complícanse as cousas. Que vos ia dicir eu? Polo de agora máis complicada, cal foi? A presa. La presa. La presa. Xa vos dicía eu. A presa é ben complicada. Vos fixo ilusión vir aquí? Quero dicir, é a típica excursión que todos... Non sei por que imos para lo, que é un... No. Está moi chulo, moi chulo. Moi ben, e por que vos os 5? Quero dicir, vos apuntáchedes, vos escolleron, vos dixeron, e de vos que tedes perfil para estas probas, por que? Sí, nos dixeron que fóramos e dixemos que sí. Pregunta importante, estivechedes a entrenar estas probas no centro? Sí, sobre todo eu que me quedei no recreo con unhas pececiñas para facer o ponte. A ponte de Da Vinci? Moi ben, moi ben. Esperades marchar a Ciudad Real, ser o grupo gañador e que... Vos gustaría, polo menos? Sí. Nos gustaría. Moi ben, pois imos vendo... Esa é a vosa mestra, verdade? Sí, que vos trouxo. Non lle importará que lle faga algunha preguntiña? Xa estamos. Volvo a repetir, todos os mestres escapan. No. No, pero... A profe, mirade, notase, profe, que a profe eres a representante deste grupo? Sí, unha das representantes. Moi ben, e que... Estades orgullosos? Home, claro que sí. Unha de que se animen a facer este tipo de actividades, porque hai veces que non queren vir, e bien, e encima pasano ben, que perfecto. Mira, eu preguntei antes a representantes da escola por que se meten neste berenjenal, ¿no? Porque pensei que teñen bastante chollo, e agora vos lo pregunto aos docentes, por que vos metedes nestes berenjenales, non? Por que de súpeto vos xenera interés este tipo de iniciativas? Por que traedes os rapaces? Traelos a eles, porque fagan algo distinto e porque a educación non é só facer contas de matemáticas e redaccións, tamén é isto. Entonces, aparte, despois cando acabas a escola, ti do que te le acordas é disto, non de quen che enseñou matrices ou a integrar ou derivar.
Ti lles das que asignatura? Matemáticas. Bueno, pero que seguramente de ti se lembren. Soy la chunga de matemáticas. No, non, eso para min un de letras sí. Pero teño con moito cariño os meus mestres de matemáticas, Bueno, espero que sí. Sí, claro que sí. Moi ben, pois seguimos porque estamos a piques de rematar esta última quenda destes 12 grupos participantes. Que tal vai todo? Todo moi ben. Sí, vos estades aquí coordinando que? Coordinando Ponte da Vinci. Unha das probas máis espectaculares, por non decir a máis espectacular, non? Claramente, porque ten que ver con estruturas e iso é moi importante. Ben, bueno, aí xa non me meto porque outros din que a logística, ti estruturas, bueno, cada un ten que barrer o seu, non? Sí, pero claramente as estruturas é evidente que é o máis importante porque se cae, acabouse todo. Sí, eso. A logística. Sí, aí ten razón, As pontes teñen que estar ben construídas para que pasen os camións. Todos os grupos pasaron esta proba, polo menos os que pasaron por aquí? Penso que sí. Todos se tiveron que subir para chequear que non... Sí, subímonos nosotros, os que estamos de xueces, vamos, comprobamos que aguanta 5 segundos o peso dunha persoa. Moi ben, ou seja que estes xueces ten un valor especial porque se suben as estruturas que definen un rapaces e rapazas de segundo da ESO. Pero traballan moi ben os rapaces. Sí, a verdade é que están traballando moi ben, moi coordinados e portándose estupendamente ben. Sí, feno moi ben. Pois moitas gracias, imos para lo, se podemos ir para lo, que obviamente eu tiro, pero dependo dunhas cámaras. Hola, xa está, é a vosa mestra? Sí. Es que escapan. Por que escapades? Para que saian os alumnos que son os protagonistas das probas, non? Será por iso, claro, será por iso. Teño que falo, que para iso me pagan, pero... Non che pagan por iso, che pagan por ensinarlles. Pero ensinamos de falar. Que che a dicir? Que lles ensinas? Eu doulles clase de física e química, os nenos doulles Miraflores de Oleiros. Eu quedei con física e química atacou. Bueno, pero agora profesores como a min que xa estudiamos a ESO e damos clases na ESO xa é outro mundo. E estudiaches a ESO? Sí, eu estudiei xa a ESO, xa fixen segundo da ESO, entonces, pues bueno, máis cercana quizáis aos nenos que aquel cou da xente de outra época, non sodes? Mirade de que maneira máis sutil, que bonito me chamou maior. Me chamou maior a vosa mestra, me chamou... Vale, de que centro vides? Doies Miraflores. Doies Miraflores, sí, ben coñezo. Vide por aquí, rapaces, vide por aquí. Non quero falar máis coa vosa mestra. Hundiume. Disme mestra, son profesor. Bueno, pero eu prefiro a palabra mestra. Penso que abarca máis o traballo. Ben, que tal o estades a pasar? Ben. A ver, chégate aquí. Sento un poquinho que estou canso, que levo todo aí. Ben, a proba máis complicada polo de agora das que fixechedes que vos queda a de... Isto. Quédanos a da presa e o peor que fixemos é o do ordenador porque custounos moito. Os prezos non daban. A do ordenador? Sí, porque tiñes que facer unha ponte e dabanche un presuposto. E para que fora a ponte estable e seguindo o presuposto, pois todo mal. Agora, a da logística que tal o pasachedes? Ben, pero tamén un lío tremendo, pero esta foi moi ben, a verdade, que o fixemos nun tempo bo e, pois, nada, é divertido iso. Vale, estou preguntando a todos os alumnos e alumnas se xa sabedes ou tedes curiosidade que queredes estudar cando sexades maiores, non tan maior como a min, non, pero se tedes algunha idea. Policía, o que máis gustame da policía, xa que a toda a mi familia é o que estudou, non sei. Tes policía local en Oleiros, Coruña? Local en Coruña. Local en Coruña. Lévome moi ben con el, digo, pois familiar, pois algunha multa ou algo que... Vale? E ti? Non sei. Non sabes. Policía de aduanas. Carais, eu coñezo. Tive unha alumna de policía de aduanas. Pero se non tamén váleme antidisturbios. Vale. Eso é por facenda, verdade? As probas... A ver, a cousa é que eu teño pensado facer a mili, porque se fago a mili vou podo entrar por arriba e así teño máis fácil todo.
se quero ser antidisturbios ou de aduanas, é máis cómodo. Entón, despois de facer a mili, así entro por arriba. Rematou esta quenda, rápido. Yo no sé, yo algo de ciencias. Moi ben, e ti? Non sei. Ben, sou rápido que se non me botan a bronca despois os xuíces. Moi ben, con este grupo... Pero hai algúns que toñen super claras e dá gusto, non? Sí. Ben, pois estamos entrando na sexta, non? Xuiz, na última proba, a sexta. Estes grupos xa entran na última quenda de competición. Halia e Acta Est. Cuidado, cuidado, sí. Vale. Tranquilo, que non hai presa, que eso non é... Hai tempo de sobra, hai tempo de sobra. Estades ben de tempo, tranquilo. Falta un poquinho de agua. Echa el agua. Echa de agua, xa está, vale, ven. Venga, Claudia. Venga, dale. Vamos, ahí, despacio. Es muy natural, muy saludable este. Limpia los pulmones. Pois estamos rematando todos os grupos participantes, estes primeiros 12 grupos desta primeira quenda de 24 participantes están a realizar a súa última proba. Agora podemos estar a disfrutar da proba que vimos falando, que, bueno, para os enxeñeiros e enxeñeiras é a máis complicada. Din que despois o da presa, bum, lévanse paos. De que centro son estes rapaces? Son do Nuestra Señora del Carmen.
Nuestra Señora del Carmen. Que tal están facendo aquí esta proba de loxística os grupos que veñeron por aquí? Que che parece? Ben, a verdad que fan moi ben todos, sí, sí. Hai moita diferencia de tempos entre uns e outros, máis ou menos igualado? Máis ou menos igualado, sí. Moi ben, pois aquí estamos vendo esta proba de loxística e a carón deles eu nunha cámara que vos está as imaxes que estades vendo, estou vendo a construccións de puzzles, que tal vez a proba máis áxil, onde os rapaces e rapazas saltan, corren. A verdade é que unha das cousas que máis nos está a chamar a atención é o traballo en grupo, no que están a traballar todos os 5 membros, traballar en equipo, porque si son grupos se lles denomina equipos, pero hai unha diferencia moi grande cando ves como traballan conxuntamente, e tamén nesta parte temos 3 probas xuntiñas. Pois a verdade é que as 3 moi chamativas, porque o carón tamén temos a ponte de Da Vinci, que estructuralmente agora mesmo vexo que están intentando chequear a súa estructura. Estáse subindo para chequear a súa estabilidade. Os membros do grupo de que centro erades? Do IES Terra de Trasancos. Sí, do IES Terra de Trasancos están aquí a chequear se a estructura da ponte de Da Vinci vale ou non. Están nerviosos. ¡Ole! O grupo consigue, como íamos falando, construen esta ponte de Da Vinci, e os alumnos e alumnas non se suben a xuíces. Hemoslle preguntar a esta enxeñeira: tiveches medo, pasaches medo? No, estaba todo controlado. Sí? Estás segura? Sí. Nada, pois vedes que estaba todo controlado, subiuse con toda a fe de que a ver se non se descoller un pé agora que o fixechedes ben. Pois noraboa a este grupazo que o fixo fantásticamente ben, e como vedes, unha vez construído a ponte de Da Vinci, se cronometra en canto tempo está construído, pero despois se teñen que contabilizar 5 segundos ata que se verifica a súa estabilidade. Estamos vendo agora mesmo as probas do puzzle, que nestas probas se anotan os tempos parciais de cada imaxe que consiguen. Todas as probas, como vos dicía, tiñen un contido de traballo en equipo importante, fondo, pero esta, tal vez por a visibilidade que nos dá esta proba, pois amosa máis o diálogo entre os rapaces e as rapazas ata acadar a imaxe que teñen que copiar. Pois rápido, a verdade que está pasando xa 6 probas. Como vos dicíamos, hai outros 12 grupos que, agardando pola súa participación, eses 12 grupos agora mesmo están a visitar o CITEC, complexo de investigación vencellado en enxeñería que está contiguo a Escola de Camiños Canense Portos da Coruña. Polo tanto, eses outros 60 alumnos e alumnas aproximadamente pois están disfrutando desa visita. E se está dicindo o xuiz que efectivamente que non están ben postas. Esta imaxe que están construindo agora mesmo, que a imaxe destas torres eólicas sobre o mar, é a imaxe, polo que nos dixeron dende a organización, a imaxe máis complexa, máis complicada de acadar, porque hai un par de cuadros de imaxes que non é sinxelo e acadaron e pasan a quinta foto. A quinta foto, que unha presa pódese ver perfectamente.
Ala, espera, que teño Gemma Rojo aquí ao meu lado. Esa foto é de que presa? Esa é a presa de Belesar. Temos 3 obras grandes da Enxeñería de Galicia aí representadas. Temos as dúas pontes do Ulla, o viaducto do Ulla polo que circula o AVE, por detrás podese ver a ponte da Ulla antigua. Temos tamén unha imaxe da presa de Belesar e temos tamén unha imaxe aérea do Porto Exterior da Coruña de Punta Langosteira. Por que escolliches a imaxe de Belesar? Por que? Di a verdade. Teño que dicilo, vasme facer confesar. Pois unha das razóns pola que escollemos Belesar, aparte de por ser unha das grandes obras da enxeñería galega, é porque o son de Currelos. E Currelos está 10 minutos augas arriba de Belesar. Entón, como que aí dá o corazonciño. E Gemma coñece perfectamente que se eu estou aquí vivo e gracias a Belesar. Por qué? Porque meu pai era dunha aldeiña de al lado de Belesar, de Sanfiz, de Chantada, e o meu pai empezou a traballar moi de noviño nesa construcción, nesa presa, e despois o pouco marchou a traballar a Castrelo de Miño e ali coñeceu o seu amor, a miña nai, e ali namoraron, e por eso estou aquí. Gracias á presa de Belesar. E xa que estou aquí... Están nos vendo desde Currelos e hasta non sei se nos estará vendo xente de Sanfiz. Pois se nos ve xente de Sanfiz, aquí estou eu. Ramiro Neira, dos Neira de Sanfiz, da familia dos Zorros de Sanfiz. Vale, pois mira, viña a contarche que xa fixemos a presentación da segunda tanda de equipos. Vale, estamos agora xa na última proba desta primeira quenda, na que os enxeñeiros ilustres eran Luciano Jordi, o da que foi un dos enxeñeiros da presa de Belesar, e Ildefons Cerdá, e agora comezamos a segunda tanda na que veñen novos 12 coles e na que os dous enxeñeiros ilustres que as van a representar son Carmen de Andrés, que vai a estar representada por min, que foi a primeira enxeñeira de camiños da historia de España, e por Eduardo Torroja, avó de Ana Torroja de Mecano. Entón, en breve, cando remate esta tanda, daremos comezo á segunda. Nada, seguide atentos. Moi ben, seguide expectantes porque faltan agora os 12 grupos. Vedes que co júbilo, co griterío fixo que quere dicir que acabaron esta proba do puzzle. Estamos rematando, aquí está, rematache de so puzzle. En canto tempo? Non sabemos. Non o sabedes, pero cal foi a imaxe máis complicada? A dos trenes. A dos tres, máis que dos eólicos? Sí. Vale, estades contentos e contentas coa vosa participación? Sí. Vale, pois se queredes trasladar algo aos vosos pais que ao mellor vos están vendo, dicir, non sei. Agora son os momentos máis chulos onde papá, mamá, mira que ben estou aquí, a baixela, sí, rompino eu. Claro, agora é o momento de poder decir trasnadas que fixechedes porque, ai, que gracioso, que ben, e vos perdoan. Vale. Mamá, te quero, hazme algo rico de comer. Que ben, que comerías? Non sei, comida rica. Ai, non, ides comer aquí, claro, porque se me esqueceu dicir que na entrega de premios vai haber pinchitos, vai haber tal, que tamén estaredes vendo, podedes estar vendo que van comer e os gañadores. Cuidado en Ciudad Real, que pode facer moito frío, moito calor. A ver se tedes sorte. E vamos para ali. Moi ben. Están aquí os rapaces. Xa remataron? Que me fas ti con no? Non queres sair? Claro, que problema é sair nunha cámara. Que tal esta proba? Pois bastante bien. De que centro sodes do...? Somos de Atocha, de Betanzos. De Betanzos, moito me gusta a min Betanzos. Moito me gusta. Cal foi a proba máis complicada? Para vos, que xa rematache desde as 6, cal foi a máis complicada? A presa. Por que? Vos contabilizou algo de tempo ou non? Sí, 30 segundos. Eles son os dos 30 segundos. Pois o mellor fuchedes o grupo que conseguichedes máis puntuación nesa proba. Sí, porque outros conseguiron 24, bueno, que está ben. Saínos mal, pero igual aos demais, peor. Non vos saiu mal, quero decir, non vos saiu o mellor coas expectativas que tiñades, porque eso lles pasou a moitísimos grupos. Estou xerando aquí, está o mestre encargado. Non, vente aquí, non ves que aquí collo... José, se chama, xa me dixeron, que lle das ti?
Que asignatura? Eu agora mesmo non lles dou clase, dilles clase hai 2 anos, pero agora mesmo non lles dou nada, non. Non? E bo profe? O acompañei nesta proba, pero nada máis. Moi ben. Profe, bo, sí? Sí. Dos que se lembra con cariño e todo isto, sí? A vos non vos preguntei que queredes estudar de maiores, non? É que unha pregunta tan fastidiada. Ti sabes algo máis ou menos? No. Non? E ti? Non. Ni idea. E ti? Un pouco de todo. Un pouco de todo. Sí, se podo piar matemáticas e así máis cousas, mellor. Non sei. Non sei. Vale. Pois unha alegría. Estades por Betanzos na Feria Medieval? Sí. Pois xa nos veremos por ali. Entón. Vale. E comendo a tortilla e todo iso. Vale, moi ben. Saúdo a xente de Betanzos que nos está vendo. Aquí están os vosos rapaces e rapazas que fixeron fantásticamente ben nesta segunda edición das Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos. Aínda non rematou, Estamos, aínda non tocaron os chifres. Aínda non tocaron os chifres. Temos que afastarnos desta zona porque vou non dicir concretamente, non podemos, non corre prisa, Sempre teño que dicir porque estamos a carón do espazo dos pinchos que se van a realizar, tomar despois de todo, e claro, ven un cheiriño xa empanada, Sara, que para que? Que rico. Esta hora xa é hora de merendar. E como ben nos decía Gemma, pensamos que este traslado entre primeira quenda e segundo vai ser moito máis áxil, xa que se realizou a presentación. Imoslle preguntar a Manu canto queda para o remate. Canto queda? Pois queda casi 1 minuto e 30 segundos para o remate da primeira Olimpiada. E xa enlazamos ca segunda. Ben, 1 minuto e medio para que xa se remate a participación destes primeiros 12 grupos. Vale, non imos ter tempo para descansar nada, non? Non. De feito, vanse ao salón de actos, esperan aí a que saian os seus compañeiros da segunda Olimpiada. Daremos comezo á segunda Olimpiada. Os da primeira tanda irán a visitar o CITEC, os laboratorios do CITEC. Moi ben, te segues quedando aquí, non? Xestionando o tempo. Sí, os suíces e os cronos quedanos estar aquí outra hora e media aproximadamente máis. Estás sufrindo ti igual que a min co cheiriño de empanada? Sí, non me asomei aínda, pero xa cheira, sí. Ben, pois xa non queda nada. A ver, imos estar por aquí porque aínda non botamos imaxe de Manuel tocando o chifre, dando final, mira, estáse achegando o punto intermedio. E podemos ver tamén que tal vez é a proba onde hai máis berrido, máis xogo dos rapaces e das rapazas, a proba do videoxogo, onde están pasando eses homiños tan divertidos ali pola ponte e teñen que ver que non caia, que non morra ningún. Vale, están pasando cousiñas aí. En que pantalla están? Están en la número 4. ¡Oh! Caeron. Sodes os culpables de que morresen 3 homiños. E aquí está a imaxe, o son de que as Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos remataron para estes 12 grupos. Ben, agora, como vos dicíamos, o trasvase, o cambio deses rapaces que estaban de visita no CITEC ata agora, estes que participaron e teñen que descansar un pouquiño, vale, tamén van visitar o CITEC para coñecelo, e nos aproveitando estes minutiños así de nada que nos van a dar, tamén imos descansar para beber un pouquiño de auga, pero enseguida, como escoitáchedes, xa estamos funcionando para retransmitir a esta segunda quenda dos outros 12 grupos participantes. Ata agora. Sí.
A segunda quenda, outros 12 grupos participantes, así de rápido, así de áxiles. Como se nota que son enxeñeiros, porque bebemos un poquinho de agua e xa están funcionando os outros 12 grupos. Vimos por aquí, non? Imos ver como están participando. Pois eso, seguramente da proba máis espectacular. Por aquí ao lado están pasando os pinchos, que podedes ver, a empanada e todo isto. Moi ben. Pois aquí temos a construcción desta ponte de Da Vinci, que despois terá que chequear os xuíces eses 5 segundos a súa estabilidade. Imos preguntar de que centro son. Hola, xuíces, sabedes de que centro son? No. A ver, que temos aquí os papeliños. Son do IES Sofía Casanova. Do IES Sofía Casanova. Pois aquí está este grupo participante do IES Sofía Casanova construindo a ponte de Da Vinci. Estou vendo a cara emocionada da profe que ven con eles, como traballan en grupo. Están aí coa tensión do tempo, porque como vos dicía, esta é unha das probas que remata bastante antes que os 15 minutos, pero que basicamente o importante desta proba é que teñen que chequear despois a súa estabilidade. Que tal, nerviosa? Sí, un pouco. Mira, ti que lles das? Que asignatura lles das? Tecnoloxía. Tecnoloxía. Entrenachedes moito no instituto estas probas? Un pouquiño. Un pouquiño, non? Hai que vir preparados. Moi ben, pois estamos a falar coa docente que está mirando, parece que están rematando a proba. Están mirando a proba. E agora é cando hai que chequear a súa estabilidade. Aquí ven o momento álxido, da proba, que é cando a xuíza ten que chequear a estabilidade durante 5 segundos desta ponte de Da Vinci construído por alumnos e alumnas. ¡Ole! Forte aplauso. E mira, a xuíza, ademais de chequear, fai tríceps, tamén fai fondos. E polo que vexo, 2 minutos 40 segundos. 2 minutos 40 segundos construíron esta ponte de Da Vinci os alumnos deste grupo de 5 participantes do IES Sofía Casanova. E imos para esta proba, a proba do puzzle. Aí está, pero que ben lles quedan estas camisetas coa parte de atrás, enxeñeiro e enxeñeira. Estamos vendo o grupo de alumnado do IES Concepción Arenal. Estamos vendo estas imaxes que, como falaramos, representan pois grandes obras da enxeñería galega. Están construindo a segunda imaxe. Non, están construindo a terceira imaxe, polo que vexo das anotacións dos xuíces. Están construindo a segunda imaxe. Aí está. O xuíz agora anota o tempo parcial. Perdón, xa estou. Ben, aquí están os alumnos do Concepción Arenal, do IES Concepción Arenal,
construindo outra imaxe. Están facendo a cuarta imaxe, que é a imaxe do porto exterior da Coruña. Para que vos acabades de incorporar a esta retransmisión en directo destas Olimpiadas, lembrade que estamos iniciando a segunda quenda de 12 grupos participantes. Cada grupo está facendo a súa primeira proba. 6 probas que teñen que realizar todos os grupos. Polo de agora estamos levando os tempos perfectos e acaban de facer a cuarta imaxe e siguen aí. Para que os acabades de incorporar, os que sabedes que os meus fillos están na segunda quenda, lembrovos as 6 probas que teñen que facer. A enxeñería de construcción, arco de dovelas, facer un arco de dovelas con 15 pezas. Enxeñería de estructuras, a ponte de Da Vinci, que acabamos de ver. Terceira proba, a enxeñería hidráulica, presa dique. Teñen que construir un dique. Xa veremos imaxes, que é unha das probas que está resultando máis complicada. Enxeñería gráfica, os enxeñeiros de camiños e as súas obras. Consistirá na montaxe do máximo número de puzzles de gran tamaño con imaxes de obras de enxeñería en 15 minutos. E a que estamos vendo agora mismo. A quinta proba é o transporte de mercadorías, logística, eficiencia, que precisamente estamos vendo aquí ao lado que remataron. Esta é. A sexta proba, proxecto asistido por ordenador xogando a ser enxeñeiro. Acaban de rematar. E penso que o remataron en pouquiño tempo. Penso... A ver, estamos falando do IE Saturnino Montojo e remataron en 7 minutos. Está ben de tempo, non? Sí, está moi ben, moi ben. Vide para aquí, vide para aquí. A ver se Sara aquí nos bota unha visual. Que tal a visita no CITEC? Estivo ben? Sí. Vos chamou a atención así algo, porque eu a primeira vez que entrei aí flipei con todo o que se fai dentro. Gustou vos a visita? Sí. Estades nerviosos e nerviosas? No. Moito. Ti moito? Sí? Entrenachedes moito estas probas no centro? Sí. E cando entrenábades? Todas as semanas. Pero nos recreos, en clases? En clases e nos recreos. E pola tarde, os martes, ás veces. Carais, o valor que teñen estes rapaces e rapazas que sacan tempo dos recreos, que sacan tempo para ir ao centro e practicar estas pruebas, para que despois digan que os adolescentes non, que tal, que non teñen interese por nada, pois sí que teñen interese. Moi ben, pois nada, podes... Estou facendo unha pregunta que é unha pregunta fastidiada para segundo da ESO. E a pregunta é, sabedes o que queredes estudar de maior? Non. Mais ou menos. O que? Profesor, pero non sei de que nin de que. Quere estudiar, quere ser profesor, aquí un deles. Ti? Non sei. Enxeñeiro. Sí? Algún enxeñería en concreto? Non a teño decidida, pero enxeñería. Aquí está ben, a cousa. Xa che digo, por se... Na cafetería se está moi ben, todo isto. E ti? Non teño pensado. Ainda non, son moi noviños, claro, eu facendo esta pregunta fastidiada. Moi ben, pois continuamos movéndonos por aquí, moitas gracias. A que probaides agora, sabedes? Tede moito cuidado coa presa. É a proba máis complicada, polo que estou vendo. Esta é das máis complicadas, e penso que o fixechedes moi ben, pero da presa na primeira quenda dos 12 primeiros participantes, entón con cuidadiño. Practicachedes bastante? Sí? Sí. Estades convencidos? Sí. Vale. A ver se despois vemos que tal lles vai a presa. Moi ben, pois entendemos que estamos a piques de rematar. Ti eres profe, non? Sí, son profesora. Orgullosa destes rapaces? Por suposto. Que asignatura lles das? Eu imparto matemáticas, pero non son profesora deles.
Pero bueno, como curso co que se podía participar era segundo da ESO e eu non imparto ese nivel, tiña moitas ganas de participar, pois decidín, escollemos un grupo máis ou menos por acorde nas competencias, bueno, tecnoloxía, matemáticas, así, e nada, moi contenta de tratar de alicentalos e motivalos con este concurso. Que che parece esta iniciativa en concreto? A mí parece moi interesante e dalle unha volta un pouco ao mundo de camiños que nos últimos anos pois parece que quedou aí un pouco de capa caída co tema da crise e eu creo que está moi ben para motivar a esta xente nova que ainda non sabe o que quere facer, pero con este tipo de probas eu creo que sí se evidencia ao que se dedica un enxeñeiro de camiños. Moitísimas gracias, moitas gracias para as túas verbas. Así dá gusto falar cos mestres, non os que fuxen e todo isto das cámaras. Moi ben, que tal? Bien. Que fixechedes? El puente da Vinci. É verdade. Tivechedes medo en algún momento de que a ponte se fixese cataplumba? Sí, al final, cuando estaba torcida. Un poquechiño. Vale. De que vides vos do Concepción, do Sofía? Sofía Casanova. Moi ben. Cal é a proba que lle tedes máis respeto despois de pasar a esta da Ponte da Vinci, cale a que decides, pode ser a máis complicada? El rompecabezas. Malo será. Traballades ben en equipo, malo será. É a única que non hemos practicado. Sí, es que non hemos practicado. E o videoxogo practicáchedes? Sí, eso sí. Sí, videoxogo sí. Vale, que vos parece este tipo de iniciativa que acabo de preguntar a unha mestra de o preferíades estar eso no instituto, agora en clase? Aquí estamos ben. Vale, que queredes estudar cando se xades maiores? Un pouco máis maiores que maiores xa sodes. Psicología. Enxeñería. Algún enxeñería en concreto? Aeroespacial. Carais, ben. Economía o ciencias políticas. Fotografía. Economía. Dá gusto ver a rapaces e rapazas de segundo da ESO que o teñen tan claro e din así, catapumba, quero estudiar isto. Moi ben, pois xa sabedes, un futuro esplendoroso que vos queda. Ben, se están preparando xa porque enseguida entendo que a primeira quenda vai rematar e cando se escoite o ruído do silbato pois xa dará rematado esta quenda. Mirade que imaxe máis bonita, isto parece como un equipo de fútbol, o adestrador dando as últimas indicacións. A ver, rapaza, ven aquí. Tamara, ven aquí. Joan, como? Ven aquí. Por que non queres sair? Firmachedes a folla esta de datos? Pois entón podes sair. Podes sair. Que tal o fixeron nesta primeira prova? Super orgullosa deles. A ver ahora na segunda que tal, pero se organizaron bastante ben e me están demostrando que confiei en eles e estou contenta. Sí, moi ben, Cando unha profe fala de confianza dos seus alumnos, iso máis bonito que hai no mundo. É o mellor deste viaxe a Coruña. Estou encantada e na escola igual. De onde vides? Cal é o vosso? Desde Marín, de Chandomonte, desde Pontevedra. Madrugamos moitísimo para estar aquí, pero estamos encantados, porque ademais a xente aquí o vive todo con moita ilusión e moita motivación para o alumnado e para o profesorado. Moi ben. Que asignatura lles das? Tecnoloxía. Estamos todo o día con pontes, con estruturas e con cousas e agora o están vendo aí na realidade e ben, moi interesante. Rapaces e rapazas, onde está? Escapou. Ai, mi madre querida. Non hai maneira. Quedas moi ben en cámara, mira que expresión tes. Ven para aquí. É actriz, Yomara, que fixo un corto e lle deron un premio. Eres actriz e non queres vir, Yomara, pero actriz, agora futura enxeñeira, tes todo. Sabes o que queres estudar vos? Sí. A ver. Quero ser profesor. Queres ser profesor? Tendo alumnos e alumnas tan complicados hoxe en día, para que queres ser mestre, seguro? Sí. Carai, o dich, sí. Moi ben. E ti que queres estudar? Perruquería. Perdón? Perruquería. Perruquería. Moi ben. E ti? Penso que medicina. E ti? Algo por ciencias. Algo por ciencias. Ti igual que a min. O que pasa é que eu decía algo por letras e ti algo por ciencias. Moi ben, pois un valor moi grande a este grupo que veñen de Marín. Que non son 4, son 5. Pero Yomara
que a actriz non quere sair, non sei por que lle dá corte. Vale, escoitamos, pum, o chifre, polo tanto xa tedes que marchar ao seguinte prova. A vos por vir de Marín. Moi ben, non vos molesta agora. Que tal a prova esta? Regular. Vos deron algún tempo ou non? Que tempo vos cronometaron? Sí, 14 segundos. Non está mal, que hai grupos na primeira quenda que non conseguiron nada, ou seja que ide animados, De que centro sodes? Do IES Ortigueira. Moi ben, pois nada, non xa pasan aquí a seguinte proba, que é o arco de Dovelas, que podedes ver aí os cubos verdes. Está desvendo o xuiz desta proba, Rubén, explicándolles que o que teñen que facer. Como vos veño dicindo dende a primeira hora da mañá, é unha proba que, bueno, explicándome a min outro día, pois descubrín que a expresión é a clave, ven disto, deste arco de Dovelas, porque a clave é a peza central do arco. É unha das probas que rematan antes. Non son probas que consuman 15 minutos, polo tanto, despois seguramente podemos falar con eles con máis calma. Ben, este é o tempo que máis ou menos dura entre 2 e 3 minutos dende que remata unha proba e pasan a outra. Xa se están ubicando, así que cando escoiten o chifre poderán dar comezo á seguinte proba. Aí está Rubén, como ben dicía, a ver, eu teño que recoñecer, coñezo a Rubén de outras cousas, coincidimos en outros aspectos, sei que xoga ao fútbol, sei que fai deporte, se lle pode ver ben, vale? Entón, claro, é competitivo, non quere que uns teñan tal, eles xa se estaban adiantando poñendo 2 pezas xa na suxección, e non, todas no medio, é un xuiz estricto que é como ten que ser. Mira os rapaces e rapazas que parece que van sair escopeteados nunha carreira de 100 metros lisos. Non, están na segunda edición destas Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos da Coruña, nesta fase local. Lembrade que hai unha fase nacional que se vai a realizar en Ciudad Real. E disculpademe tamén se algúns de vos entendedes que estou repetindo determinada información, pero tedes que entender tamén que somos conscientes de que hai xentes, familias e centros que se están ao mellor vendo agora as imaxes por primeira vez porque os seus alumnos, alumnas, fillos e fillas están nesta segunda quenda. Por eso, disculpademe os que levades dende primeira hora da mañá, porque entendemos que temos que repetir determinada información para que chegue a todos os espectadores e espectadoras que estáis disfrutando destas Olimpíadas dende as vosas casas, os vosos centros educativos, animando os seres máis queridos, os vosos fillos e fillas. Aquí estamos. Esperade. Algún grupo que o mellor aínda non estaba colocado. Estamos prestos e dispostos. Xa escoitaron o chifre, polo tanto agora sí dan comezo a construcción deste arco de Dovelas, onde a peza intermedia é a clave. Isto como a retransmisión un partido de fútbol. Estou entusiasmado, pero a verdade é que máis entretido. Xa veredes, os que estades vendo agora pola mañá estas probas e despois pola tarde e noite vexades os partidos de Champions, xa veredes como dicides, jova, que foi moito máis entretido as probas da mañá. Teñen que axustar ben as pezas. E colaborar, neste caso, os 5 integrantes deste grupo. Vedes que hai tensión, porque queda pouquiño para que poidan soltar
o arco e polo tanto definir se quedou ben construído. Lembrade tamén os pais, nais, mestres, compañeros e compañeras que estades vendo isto, e os que participaron na primeira quenda, onde están? Tranquilos, porque agora están disfrutando da visita ao CITEC, aquí ao ladiño. Vedes que non é sinxelo, vedes que cando están todas as pezas teñen que chequear a súa estabilidade. E lles está costando un pouquiño. Hai tensión. E lembrade que esta proba basicamente se puntúa polo tempo no que se construe este arco de dovelas. Podemos escoitar outros sons, vos non, seguramente non vexades, pois escoitan outros sons de outras probas, por exemplo, a Ponte de Da Vinci, que cando efectivamente se construe ou se está construindo, pois fai moito ruido polos sons dos paus da estrutura desa Ponte de Da Vinci. Ben, este grupo, vendo que a estrutura inicial non estaba estable, dá comezo a montaxe e nos achegamos agora a esta proba tan complexa que xa vimos na primeira quenda imaxes, que é a construcción desta presa, como a de Belesar, pero en pequechiño, que falábamos antes, cos materiais que hai aquí. Esta proba vos explico outra vez para que vos acabades de incorporar. Teñen 5 minutos para facela con diferentes materiais que teñen a súa disposición. Lles queda 1 minuto e despois botarán auga dunha das esquinas do recipiente ata un punto marcado en azul. E cando enchan ata esa altura empezarán a cronometrar e canto tempo pasa ata que a auga chega a outra liña azul marcado noutro espazo do recipiente. Unha das probas onde os rapaces e rapazas parece que saen máis frustrados, porque ao mellor non parece tan doado como a proba ao mellor de logística, non? Do camión, que pode parecer máis complicada, pero nesta proba a verdade é que moi exixente e prácticamente xa non lles queda nada para que teñan que levantar as mans. Iso marcará o xuiz. 10 segundos quedan. ¡Qué tensión! Están rematando. E poderemos disfrutar. Ven, xa remataron. Oímos ver en primeiro plano. Van botar auga. A ver, rapaces e rapaces, mirade a vosa construcción, a ver como vai. Ben, están enchendo de auga. Ben, empeza a cronometrar, está pasando, e ata que chegue a liña azul aí pararán o cronómetro para ver canto tempo. 20 segundos, 25 segundos. Moi ben, aplaudide vos, claro, aplaudide vos, que pasa, sí, porque hai grupos que na primeira quenda, polo que pudemos ver, non pasaron nin un segundo, xa antes xa estaban pasando, sexa que podedes estar... Ben, agora o grupo, claro, van coas mans todas feitas un desastre.
Bueno, para entregar los equipos puedes tomar. Vale, Pois seguimos. Jo, está sendo a verdade que unha mañá... Hola. De que centro ves? Del Sagrado Corazón. Oh, que proba fixechedes agora? Pois agora fixemos o Ponte de Da Vinci. E que tal? Moi ben. O mellor. En canto tempo? 1:47. Moi ben, moi ben, moi ben. E agora calides? A dos fotografías. Vale. Moi ben. Moi ben, pois vaya cracks, non? O da Ponte de Da Vinci, uno... Jova. Moi ben. Moi ben, moi ben, moi ben. De onde vides vos? De que... Do Sagrado. Pero de que cidade? De que... Pontevedra. De Pontevedra. Moi ben. Tivechedes que madrugar moito? Bueno, bastante. A que hora despertáchedes? A 7, eu a 7. Mamá querida, a 7 da mañá, e ainda así vos funcionan as neuronas? Sí. Moi ben, pois están aquí tranquiliños, mentres... Mentres podemos ver outro grupo enfrontándose a esta proba da construcción dos puzzles, imaxes que representan grandes obras da enxeñería galega. Está Manu, o xuiz máximo, aquí vendo esas imaxes. E hai algunhas imaxes que xa avisamos que teñen un pouquiño de trampiña. Aí se colocan para fotos, se cuantifica o tempo parcial de cando van facendo a imaxe e continúan. Xa rematáchedes? Vaya cracks. Moi ben. Cal era a imaxe máis que tiña truquiño, que cuidado que non era tan sinxela? La de los trenes y esto. A dos trenes e a do Porto Exterior da Coruña, non? Sí. Yo creo que la puerta exterior, porque engañaba bastante la parte de arriba. Moi ben. Moi ben, pois en bo tempo, parabéns para vos. E continuamos, porque aquí o carón está a proba de loxística que están facendo. Xa fixéchedes? En canto tempo? 7. Que vos pareceu esta proba? De que centro vides, perdón? De Elías Concepción Arenal. Vale, Concepción Arenal, Ferrol. Moi ben. Esta proba poidechedes entrenar, non, si? Non, bueno, máis ou menos. Pensamos un pouco nos movimentos. Con a man, papeliños de cores, as llevábamos diferentes, o taller de tecnoloxía. Vale, entendo. Para esta proba, que utilizáchedes para facer en 7 minutos e pico? Que utilizáchedes? A lógica? As matemáticas? Que? Lógica. Levando de un lado a outro como cadrar. E a coordinación tamén. Vou facerlle esa pregunta. Que queredes estudar cando sexades un pouquiño máis maiores? O tedes claro? Medicina forense. Medicina. Guionismo. Protésico dental. Biología. Vale, cando sexas protésico dental, eu estarei nunha idade onde vou precisar os teus servicios. Lémbrate de min para facerme un pouquiño de prezo. Vale? Moi ben, aquí quedan os alumnos e alumnas do Concepción Arenal.
E xa están a maioría dos grupos aquí preparándose para a seguinte proba. Algúns están descansando, mentres que hai outros que non descansan, porque, como vos dicía, hai probas que duran exactamente 15 minutos, que é como, por exemplo, a proba do videoxogo, que estamos vendo precisamente. A min esta proba faime moita gracia, porque despois cando poñen o videoxogo, pois despois ven se matan os miños ou non. Penso que vades entendendo a dificultade de cada proba e como se cuantifica cada proba según o tempo que fagan, ou neste caso, por exemplo, na proba do videoxogo cuantifican o número de pantallas que pasan nestes 15 minutos. Ben, aquí chega o momento onde chequean se pasan esta pantalla ou non. E sí que están pasando estas mercadorías. Están a facer fantástico. Vale, son no tenías que pasar por el micro. Toma, bueno, que non desconecte. Non sei se avisar a Pablo. Pablo, Pablo. Zona para ir a buscar o espazo da seguinte proba. Aquí está. Nestes sintes a mí non me gusta moito molestar os grupos porque se teñen que concentrar. Outra cousa é que ir a molestar os profes e as profes que os acompañan. Hola, que tal? Como te chamas? Mercedes. De que centro vides? Do IES Concepción Arenal de Ferrol. Moi ben. Como os ves? Están nerviosos, non? Nervioso xusto empezar a proba, pero unha vez que empezan xa se tranquilizan e moi ben, a verdade é que moi ben. Están pasando ben, que é o importante. A verdade que sí. Unha cousiña, que che parece este tipo de iniciativas? A verdade é moi divertida. É un día diferente, unha mañá diferente para eles, cousas divertidas, cousas diferentes, coñecen xente nova e fan cousas distintas. É moi interesante. Moi ben, pois xa estamos, Vemos que esta cousa, bueno,
cuajou, as segundas Olimpiadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos. Parece que os rapaces e rapazas o están pasando ben, parece que os mestres o poñen en valor, polo tanto, polo de agora imos ben. Venga, bichedes que cambiamos de zona, polo tanto, volvín a ser infiel coa cámara, deixei a Sara noutra zona de traballo e agora volvín con Pablo. Vedes que estamos no recinto que está ubicado dentro do Salón de Actos da Escola de Enxeñería da Coruña, Escola de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos. En esta zona onde estamos, os rapaces e rapazas teñen as dúas probas, o arco de dovelas e a proba da creación do dique. Esta mestra aí como marcando estas pautas. É unha das cousas que non sorprender, pero sí que temos que poñer en valor é que a maioría destes rapaces e rapazas entrenaron estas probas nos seus centros educativos invertindo pois seguramente o seu tempo de ocio, nos recreos ou sacando tempo noutros momentos polas tardes nos seus centros. É algo que todos e todas temos que poñer en moito valor. Ben, os grupos están preparados e agora mesmo para a seguinte proba simplemente queda escoitar o chifre que dará marca para o inicio destes 15 minutos. Vimos que na proba anterior que pudemos ver onde estábamos noutro espazo, as pezas eran de cor verde. O grupo ao final tivo que empezar a repetir a construcción, polo tanto non unha proba tan doada. Se están dando avisos. Estamos agardando para escoitar o chifre que, como vos decimos, marcará o inicio dos seguintes 15 minutos. Aí, escoitamos o chifre, polo tanto, dan comezo os 15 minutos, o xuiz desta proba xa marcou o inicio o cronómetro e agora están os rapaces e rapazas traballando en equipo para construir este arco de dovelas. Lembrovos que son 15 pezas as que teñen que manipular e que a peza central deste arco é a clave. O seu nome é clave. Cuidado, la base. Es que no están en el suelo, Está claro que os rapaces e rapazas, como ben din os docentes, as docentes, pásanlo moi ben, pero tamén son competitivos, queren o facer ben. E obviamente isto non lles obliga a ter que traballar en equipo, especialmente nesta proba, sí ou sí. Está o xuiz ben atento. ¿Cuál es más grande? Sí, si quieres ponerlo en el suelo. Y este es así. Pero no, Isolina, quita ese porque ese es el último que tenemos que poner. Déjalo por ahí. Vale, ahora no está pegado al suelo. Ahí. E agora mesmo seguramente ven o momento máis complexo. Ai, que se lles caeu unha peza.
Estamos vendo estes momentos de tensión, están a piques de acoplar este arco de dovelas e aí terán que ver da súa estabilidade. Vale, este es grande, entonces empieza así. Vale. Ben, vemos que o grupo tivo que voltar a comezar a construción da estructura. Este es grande, va así, ¿no? Así. Se nos salió, ¿eh? Vale, ahora necesito que vamos con la mitad. Si podéis ir aquí. Se les cayó un poco el puente. ¿Cómo es aquí? A ver. No, así. Vale, entonces este es la malla. Al revés. Así. Vale. Sí, pero este no está mal. Este es así. Ahí va. Este es así. Vale. Claro, es que así hace curva. La parte más estrecha para adentro. Ahora este es así. Aguántame ahí, Raúl. Así, vale, claro, ahora ya coge forma. Aguantad esa parte. Están voltando, como vos decíamos, Me falta una aquí. a construir a estructura deste arco de dovelas. Non é tan doado, están outra vez a piques. Están a piques de anclar e de poñer a peza central que é a clave e ver a súa estabilidade. Sí, está todo mal. Ahora, los A ver, van a tentar outra vez. Lo de abajo está mal. Estou falando baixiño porque obviamente non quero desconcentrar os participantes da proba. Creo que la vuestra está mal también. Vamos otra vez. No, ponlo así. Estamos aquí atentos porque estamos vendo un dos momentos da máis tensións desta proba. A ver, es que hay que ponerlas bien. Porque A ver se podemos escoitar que din os rapaces e rapazas así entonces esta es así. para chegar ao obxectivo de acabar da construción deste arco de dovelas. Teño a Gemma de Currelos aquí ao meu carón outra vez. Esta proba non é tan sinxela, eh? Non é tan sinxela porque, claro, son 15 dovelas, 10 mans, e hai que, mentras se está construindo a ponte, son precisas todas as mans para facer como de cimbra para este arco de dovela, e ata que se coloque a dovela central, que curiosamente se chama clave, o arco non se sostén. Entón, ese momento de construcción ata o punto no que se coloca a clave, pois ten estes pequenos momentos de tensión que estamos a observar aquí destes rapaces. Bueno, poñendo valor o traballo en equipo. Na enxeñería tamén sodes así tan de traballar en equipo, sí? É imprescindible traballar en equipo, cada vez os proxectos son máis multidisciplinares, ademais, non só se requiren enxeñeiros de camiños, senón que son moitos os perfis que traballan xuntos hoxe en día en calquer tipo de proxecto, e traballar en equipo é fundamental. Estaba falando cunha compañeira que aí está a piques, imos ver o momento. 1, 2, 3, 4, 5. Forte aplauso aí, ole! Por fin construíron este arco de dovelas. Mira qué bonito que se están dicindo. No, aparte se pasa. Espera, que quero sair con eles tamén. A ver, que nos poñemos aquí. Hola, para foto para profe. Orgullosa. Que non era tan doado, non? Quero dicir, foi complicadinho. Sí. Que é o máis complicado esta proba? Que credes que é o máis complicado? Colocar bien las piezas. Sí, Porque si la colocas mal, no coge la forma de curva, entonces no se consigue aguantar. Hay que ser muy inteligente. Ben, vos sodes, moi ben, choca aí. Claro. Cal é a seguinte proba que ides agora? O videoxogo, practicachedes, non? Mais ou menos. De todas as probas, cal é a que lle tedes máis respeto? A la presa de arcilla. Porque hai que facela en 5 minutos e non chega.
Canto tempo vos cronometraron ata que pasou a auga? 4 segundos. Que ben complicada. Vale, pois parabéns que construíron aí. Mirade a cousa bonita. Este arco de dovelas en caer. Leva máis de 5 segundos, Non, home, non, Pablo xa lle quería dar a patada para que non. Non, o xuiz queda aquí e nos seguimos pasando. E nos imos para aquí. Fixeches esta proba? Sí? De que centro vides? Y Sofía Casablanca. Que tal esta proba? Bien, bien. Voy a salir mejor. Canto tempo vos cronometraron? 20 segundos, por ahí. 21 segundos. Está moi ben. Vale, que vos parece vir así tan cediño aquí, facer estas probas? Que tal levades o día? Hombre, mientras empieza clase, vamos, de cabeza. Pero non vos costa nada quedar ben, dicindo, ai, boto de menos o meu centro educativo, os meus compañeiros, os meus mestres, pero estamos moi ben aquí. Canto perder clase, tanto perder clase. Que queredes estudar cando se seades maiores? Ingeniería informática. Tedes aquí ao lado. Podedes incluso despois ir a visitala. E ti? Eu, magisterio, para ser profesor. Sí, xa sei, magisterio. Algunha especialidade en concreto? De biología. Mira, ti. E ti? Non sei aún. Tampouco. Eu mates. Mates. Queres estudiar matemáticas? En serio queres estudiar matemáticas? Queres estudiar matemáticas? Este rapaz está mal, Pero ti, en que te ves traballando nun futuro? Pues de matemático. Mestre ou matemático? Profe de universidad me gustaría, pero... ¿Qué? No sé, sí, profe de universidad. Mira, é guapo, quere estudiar matemáticas, ten todo este rapaz. Bueno, pois estudiar, é que eu as matemáticas, eu odiaba as matemáticas, entón sempre me fai shock, non cando alguén quere estudiar matemáticas. Pois moi ben, noraboa, volvemos a estar aquí pola zona da presa, a proba máis complexa, máis complicada. Están xa preparando o material para a seguinte proba. Bueno, polo tanto, 20 segundos, 25 segundos están facendo, non? Non sei, porque hai moitos que non consiguen ningún tempo, que se consiguen cero. Os vos, 20 segundos, os hai de 17, pero bueno, hai moitos de 0, 2 segundos, hai moitos tamén. Bueno, polo tanto, a proba máis exixente. Esta é a máis difícil, a máis difícil de entrenar, temos pouco material, aquí lles apretamos ben, aquí lles apretamos ben. Ben, aquí lles apretan ben, polo tanto, os que queredes estudiar enxeñería, sabedes que sí que ten o pero que vos apretan, Eu xa non o digo que o di un mestre. Imos para lo, Pablo, che parece? Sí? Hai que decirle a chica que me llame.
Continuamos nesta retransmisión desta segunda quenda, 12 grupos participantes. Lembrade que levamos aquí, bueno, a organización destas Olimpiadas leva moito tempo. Ben sabemos que para organizar isto hai moito traballo detrás, e moito traballo por parte da Escola de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos da Coruña, e onte foi un día intenso porque deixaron todo isto preparado. Nos amosaron a nós como son as probas, porque tanto os cámaras como a min de enxeñería non, entón tiñamos curiosidade e levamos aquí dende as 8:30 da mañá na recepción dos grupos, disfrutando da primeira quenda dos 12 primeiros grupos que están agora mesmo de visita no CITEC, espazo de investigación e de traballo aquí próxima á escola. Agora están participando os outros 12 grupos. Que pasa cando estes 12 grupos pasen polas 6 rondas? Haberá un momento de descansiño onde os nenos e nenas poderán picar algo, comer algo, onde se entregarán os premios. Se entregará un agasallo a todos os participantes, a todas as participantes dos grupos, os mestres que os acompañan, e finalmente daránse os tres gañadores deste concurso. Lembrade que estamos nunha fase local, polo tanto, o gañador desta fase terá que representarnos nunha fase nacional que se vai a celebrar en Ciudad Real. Estamos nun momento de impasse, porque como vos imos dicindo, hai probas que duran 15 minutos, teñen que durar 15 minutos como a proba do videoxogo, e hai outras probas que os grupos se rematan antes. Entón aí están a falan entre eles, e imos a ver a un dos grupos. Hola, que tal, de que centro sodes? De Ortigueira. De Ortigueira. Ben, que proba fixéchedes? Agora mesmo. Pues la del puzzle. A do puzzle. Non, pero non marches. Non é... Non, que falen. Claro. A do puzzle, que tal foi o puzzle? Canto tempo? No sé, ¿cuántos fueron? 9 minutos, casi 10. Vale. Cal foi a foto máis complicada, máis complexa? La de los trenes. Todos están dicindo que a dos trenes é así a máis fastidiadiña. No tiene mucha complicación. O chifre rematou, non os interrumpimos máis porque agora é cando teñen que pasar de proba a proba. Se teñen que ubicar no seguinte posto de proba, que suele durar este tempo entre 2-3 minutos. Se vencellan esa proba, os xuíces, as xuizas lles explican os pormenores desas probas, e dentro de pouquiño xa imos escoitar o seguinte chifre, que nos daría paso, se non estou contando mal, a cuarta sección. Penso, agora oímos preguntar. Vimos por aquí, en esta zona, pois temos ubicadas a proba do puzzle e a proba máis chamativa, máis grande, a proba de infraestructura, que é a creación da Ponte de Da Vinci con uns taboleiros que están ubicados. Estou repetindo ao longo da mañá algo que me chama moito a atención, que non é por repetir, é por poñer en valor. Xa como vos dicía antes pola mañá, teño a fortuna de ser docente, pero ser docente de teatro, os meus alumnos e alumnas, moitos deles destas idades parecidas, o que me chama moitísimo a atención é precisamente a concentración que teñen cada un deles xusto antes da proba. Chámame moitísimo a atención, polo tanto se ve que entrenaron, que invertiron o seu tempo e que veñen a competir. Aquí están. Que estás ti por aquí? Que estás facendo? Eu sou sustituta. Eres por se pasa algo, por se hai algunha lesión. Sí. De que centro vides? Do Colexio Sagrado Corazón de Pontevedra. Moi ben. E que vos parece así esta iniciativa? Gusta vos? Quero dicir, para rapaces e rapazas de segundo da ESO, que moitas veces os alumnos, os adultos, pensamos en que vos pode gustar ou non, isto vos gusta? Sí, está ben. É moi así. Para os nenos que les gusta isto. E a ti gustache? A mí sí. Que queres estudar cando sexas maior? Aún non sei, pero... Ciencias, letras?
Non sei. Está nunhas Olimpiadas de Enxeñería, aínda non sabe, bueno, eso é bo. Deixo que vexas o resto de compañeros e compañeras que vemos que se están aí ubicados. Os dos grupos desta zona están ubicados para pasar as probas do puzzle e a proba da Ponte de Da Vinci. Pero digamos que esa cantidad de material no tiene por qué ser indicativa de que los estáis moviendo. La cantidad de material de sol o agua. ¿Vale? Bueno, pues recordad, es muy importante. Altura, 5 minutos. Y luego evaluar. ¿Tenéis alguna pregunta, alguna duda? Antes de que hablamos, suponemos... Podéis ponerlo donde queráis de la mesa. Sí, sí. Yo digo... Ben, agora, escoitamos o chifre que dá paso a cuarta quenda, a cuarta proba que están pasando todos estes grupos, 12 grupos que están participando agora mesmo. E agora, unha das imaxes que podedes ver é a proba de loxística. Unha das probas que ao principio un pouco se nos amosaban como máis complexa, e vemos que efectivamente ten a súa complexidade xunto a outras como a construción do arco de Dovelas ou como a construción do dique. Nos comentaba a xuíza e mestra desta escola a importancia da intervención dos enxeñeiros hoxe en día no transporte de mercadorías que obviamente ten a fonda repercusión das grandes empresas que nos rodean e polo tanto dentro da nosa economía. Imaginamos a unha empresa como Amazon repartindo mercadorías, tanta cantidad de mercadorías o día, ou pensamos en empresas importantes que nos rodean, pues como pode ser Inditex, como pode ser Vegano, que temos aquí cerquiña cerca do campus del Viña, para a hora de optimizar o transporte de mercadorías. A coordinadora desta actividade, como vos decía tamén mestra da escola, nos dicía que aparte ten unha particularidade esta proba. Se poden utilizar cálculos matemáticos para optimizar estes transportes, pero digamos que non hai unha resposta perfecta, nunca. Polo tanto, o uso tamén da lógica dos rapaces e rapazas é importante para levar a bo cabo esta proba. E a verdade é que tendo unha imaxe xeral do que vemos agora mesmo no hall da Escola de Camiños, Canais e Portos da Coruña, temos un ambientazo. Penso que un dos obxectivos destas Olimpiadas se consigue fondamente que achegar a rapaces e rapazas de segundo da ESO á universidade para que se vayan acostumando e non vexan este paso como algo traumático, senón xa que en idades xa máis tempranas pois se acostumen a traballar e están vencellados o ámbito universitario. Estamos vendo a evolución desta proba de logística de transporte de mercadorías. Está a xuíza aí marcando, o camión non se pode mover,
condicións para todo o mundo. Efectivamente. Bueno, xa levamos varias quendas desta proba. Como te está gustando que están facendo rapaces e rapazas? Moito, moito, A verdade é que cada un ten a súa estrategia, uns mellor, outros peor, pero en xeral vese que os grupos funcionan ben en equipo, que eso tamén é moi importante para a vida. Para a vida e para a enxeñería tamén? Home, por suposto, nunha obra falla todo o mundo. Que faría un enxeñeiro sen un operario que o axude, sen un administrativo? É dicir, somos todos o mesmo equipo, senón as cousas non saen ben. Unha pregunta que precisamente xa medio me contestaches. Entendo que todos veñen con esta veñen entrenados, máis ou menos, cada un o fixo de maneira diferente. Veñen con estrategias diferentes, polo que me dixeches antes, porque non hai a resposta perfecta, non? Claro, é que ademais eles sabían como era a proba, pero non sabían como estaban repartidos os bloques inicialmente. Entón, puideron facer probas, pero non tiñan, o sea, non sabían todos os datos de partida. Entón, bueno, pois claro, aí a estrategia é en tempo real, teñen que facela. Perfecto, un reto máis bonito. Claro, por suposto. Moi ben, pois seguimos aquí. Vedes que non é tan complicado, O sea, que non é tan fácil, é complicado. Quero dicir, eles puideron entrenar no seu centro, vendo diferentes posibilidades, pero chegan aquí e o punto de partida, o reparto destes cubos de cores, eles non o saben, polo tanto, teñen que accionar según o que se atopen e, polo tanto, por iso é tan importante o traballo en grupo que están desenvolvendo agora, que, como ben dicía, a Suiza é importante na enxeñería, pero, sobre todo, na vida en xeral. Lembramos que estamos na cuarta proba, na cuarta quenda. Na cuarta proba. En canto rematen estes tempos destes 15 minutos, deben nos faltar uns 5 aproximadamente. A estes 12 grupos participantes simplemente lle quedarán 2 probas para rematar. E vos diredes, pero despois 24 grupos participando con diferentes puntuacións, ides tardar moito en dar os premios? Non. Agora mesmo, o ladiño do espazo onde temos o noso set de realización, tamén hai unha persoa encargada da escola que xa recibiu toda a información, todas as puntuacións das primeiras quendas, polo tanto, dos primeiros 12 grupos participantes, polo tanto, xa o ten cuantificado. A medida que os grupos rematan cada proba, se lles pasa un papeliño que podechedes ver cando o xurado anota ou lle pregunto que centro é, rematan e seguía, lle levan ese papeliño para que vaya cuantificando o valor de cada proba en cada grupo. Polo tanto, saberemos prácticamente de maneira inmediata cal é o grupo gañador. Saberá a organización, obviamente, porque os premios entregaránse ao final, onde vai haber pinchos e onde autoridades, que obviamente este acto merece a presenza de autoridades, pois den un pequeno discurso, poñan en valor o que acaban de facer e aí sí entregaremos os premios correspondentes. Tamén é moi fermoso ver que estamos disfrutando, aínda que vos non o podades ver perfectamente. Vemos, remataron. Forte aplausos que estades aí vendo este grupo xa dende a casa, aínda que non o escoiten, van a sentir enerxía. Xa remataron, se cuantifica o tempo, e ata que pasen definitivamente os 15 minutos, o grupo queda aquí e volve a ubicar o material. Ben, o que vos dicía, que é ben fermoso, é moi bonito ver a estudiantes da escola vendo como participan, pois seguramente posibles futuros compañeros e compañeiras.
Hola. Que tal? Que centro? Sagrado Corazón de Jesús Pontevedra. Moi ben. Que proba acabades de facer? A dos puzzles. E que tal saiu? Ben, ben. O mellor tempo, por agora. O mellor tempo? Sí, 6 minutos. Oh. Sí. Cal foi a foto máis complicadiña? Sí, a dos trenes. A dos trenes. Todos din o mesmo, por algo será. Moi ben. Moito esforzo vir dende ali ata aquí, que? Bien. Un pouco el despertar. Sí? Sí. Canto tempo, e sedes sinceiras, por favor, canto tempo levades entrenando estas probas? Sí, una semana, más o menos. Una semana. Pero no todo el rato. Polo de agora, das probas que fixéchedes, polo de agora, cal foi a máis complicada, a máis complexa? No sé, es que todas nos salió... Es que a los ordenadores no habíamos practicado porque habíamos practicado con outro xogo. Con que xogo practicachedes? O Minecraft, o FIFA? Bridge Constructor, pero outro tipo. Cal dúas probas vos quedan ata rematar? A de logística, de los trenes y de empresa. Vale, a gran pregunta. Que queredes estudar cando sexades maiores? Yo voy a ser profesora. Non sei de todo, pero ciencias. Medicina. Medicina. Dous respostas así tal. Medicina e profesora. Moi ben, que está pasando agora? Pois é un tempo de impás. O tempo de impás, de espera, onde hai algunhas probas que, como elas que remataron o puzzle moi áxil, moi rápido, e outras probas, como seguimos dicindo, que duran como 15 minutos. Vale? Equipos extremadamente preparados, entrenados nos seus centros educativos, que incluso traen suplentes, por se algún se lesiona ou algo, non? Vale, que vos gusta destas iniciativas? É dicir, porque eu digo, estas iniciativas as pensamos os adultos para alumnos e alumnas de segundo da ESO. Que pensades os alumnos destas iniciativas? Realmente vos motivan? Sí, son muy divertidas. A mí me parece que está muy bien pasar un día así de colegio divirtiéndote. Pues vemos cosas nuevas, aprendemos cosas nuevas y además pues aprendemos a trabajar en equipo y todas esas cosas que normalmente no hacemos tanto en clase. O mesmo. Moi ben, traballar en equipo, non veñen adoctrinadas nin nada, que eu non lles dixen nada, isto están dicindo por eles mesmos, polo tanto sí que estamos vendo, mira, e aí tedes o mestre, non? O que vos trouxo. Que asignatura vos dá? E vos, profe? Moi bueno. Puxeron cara que sí, non, pero nas caras non minten. Como te chamas? José. José, iso que veño preguntando aos docentes, porque isto, pues, normalmente o planificamos ou pensamos adultos e adultas pensando que pode ser do seu interese. Penso que polas súas caras sí que xenera interese neles. Cal é a perspectiva do docente deste tipo de iniciativas? A min valeume de moito nas clases para o interese pola asignatura. De feito, xogaron todo o curso, non xogaron os 15 que viñeron aquí. Preparamos as probas ali para todos a modo de xogo, de forma que les puderon falar de todo isto, das estruturas dunha ponte, dunha presa, de como funciona un arco, da logística, de todos estes temas, e os máis interesados pois, son os que logo e os que, bueno, en equipo traballaban ben, pois acabaron aquí. Pero a asignatura de pronto convertiuse en todo o que propuxestes, co cual pois estuvo moi ben, para eles vale o achegamento a un tema que descoñecen, co cual eles mesmos vías que se divertían pois o tema das pontes, co ordenador, resolvendo, plantexarse como funciona a logística, o arco, entender como funciona. O mellor ti do mesmo xeito na clase, pois o mellor non consigues o mesmo. Moi interesante, porque vos sabíades que os enxeñeiros de camiños, canais e portos, por exemplo, se adican a xestionar transporte de mercadorías, sabías? Nos lo dijeron hace un rato cuando estuvimos hablando con uno de camiseta negra, con ellos nos dijo que ese es un problema que está muy presente en la vida real, en nuestras vidas diarias. Y eso. Moi ben, preparada xa para a quinta proba? Sí? Pois veña, chocade aí, chocade, facedo moi ben. Que guai esas caras e a relación que se vos ve co voso profe. De verdade, unha maravilla.
así que concentrados. Pois imos por aquí, a ver, imos o videoxogo, Pablo, che parece? Sí? Imos o videoxogo que, como vos dicía, é a proba que sempre dura 15 minutos. Porque neste caso se contabiliza para o premio final o número de pantallas que o grupo pasa. Ben, pasaron o elefante. Está eso miño, como vedes, que lle custa moitísimo subir aí. E nos están dicindo que só queda 1 minuto. A ver se lles dá tempo. En que... Imos preguntar en que pantalla están. En que pantalla están? Están en nivel 5. Nivel 5, está ben, Están no nivel 5, hai unha media nesta proba de 4 ou 5 pantallas que pasan, polo tanto, estamos falando de que este sería o último homiño e, polo tanto, chegarían aquí chegan, polo tanto, pasaron a quinta pantalla. Están intentando formar a sexta, pero polo tempo que lles queda é ben complicado. Non, escoitamos aquí. Aplaudidevos, home. 5 pantallas acadaron. A primeira en aplaudir foi a súa orgullosa mestra. Agora onde? Ao ponte. De? Da Vinci. Como de Da Vinci? A ponte de Leonardo da Vinci. Vale, pois xa vemos que se van colocar. Agora sí que non molestamos moito os grupos porque se teñen que ubicar. Lembramos que teñen eses 2-3 minutiños de ubicarse cando remate unha proba a seguinte. Mirade, están aquí os taboleiros para construir a ponte de Da Vinci. Pois para que os fagades unha idea, pois queda prácticamente media hora de Olimpíadas. Quedan media hora, quedan 2 probas coa temporalización de 15 minutos cada unha. Que pasa nestes 2-3 minutos? Pois cousas sinxelas, basicamente, que algún grupo pase dunha proba a outra é inmediato, pero, por exemplo, na proba da construción da ponte de Da Vinci, os membros dos grupos se teñen que colocar guantes para a súa seguridade. Temos que entender que manipulan madeira, polo tanto, pois, nas mans se pode quedar algunha astilla ou algo, polo tanto, por estes guantes de protección. Polo tanto, por iso se lles dá eses 2-3 minutiños, porque, como vos dicía, por exemplo, pasar dunha proba como o arco de dovelas a pasar pois, por exemplo, a construcción do puzzle é inmediato, pero hai outras probas que a súa colocación requiere un poquinho máis de tempo. Xa o xuiz máximo Manu Manuel está chequeándose todos e todas están en posicións, e neste intre está recollendo as puntuacións acadadas en cada proba polos grupos. En un intre os pasará a persoa que está recontando todas as puntuacións. Por lo tanto, como vos dicía fai un anaquiño, realmente prácticamente de maneira inmediata saberemos cal é o grupo que ten máis puntuación desta segunda edición de Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos.
Temos que recoñecer que agora mesmo neste intre estamos sofrendo un pouquiño porque estamos ubicados ao lado da cafetería. Entón está vendo todo o cheiriño da comida que van a papar os rapaces. Imos escoitar xa a quinta proba. A quinta proba que están pasando. Estamos vendo unha das máis espectaculares no seu inicio, que é a construcción do puzzle. E ao ladiño temos a construcción da ponte de Da Vinci. E o carón dos puzzles, no outro lado, pois temos a proba de transporte de mercadorías nesta zona onde podemos onde ubicamos 4 probas das 6 que se están desenvolvendo no hall de entrada desta Escola de Camiños, Canais e Portos da Coruña. Se agora mesmo podes estar vendo esta imaxe, a construcción da ponte de Da Vinci, é unha proba moi espectacular, porque unha vez rematada a construcción desta estructura, un dos xuíces tense que subir durante 5 segundos esta estructura para verificar que realmente está ben construída. Moitos centros nos veñen dicindo ao longo da mañá que sí que estiveron ensaiando e probando, e obviamente non con taboleiros destas dimensións, pero con pezas máis pequechiñas, o que obviamente facilita a coordinación a hora de facer a proba nas Olimpíadas. Esta é unha tipoloxía de proba que obviamente se valora por canto menos tempo utilicen para a construcción da ponte de Da Vinci. Podedes ver prácticamente en todas as probas, nunha se poderá ver máis ou menos, pero sobre todo nesta proba, ou como por exemplo no Arco de Dovelas, o importante que é do traballo en equipo. Penso que é un valor que estamos citando ao longo destas intervencións, entendemos que é algo agora mesmo básico, como dicíamos antes, dentro da docencia, pero dentro da vida en xeral. Pouquiño lles queda. 2 taboleiros lles queda por poñer, están aquí os xuíces vendo e chequeando se van ben, porque basicamente un deles se vai subir para chequear a sostenibilidade da ponte. Estamos na fase final da construcción. Quedan 2 taboleiros. Están medindo xa a ubicación das últimas pezas. E, polo tanto, poderemos xa ver en directo como o xuíz súbese a ponte para confirmar que está ben construída e a súa estabilidade. Estamos vendo como lles queda a última peza para definir a construcción da ponte de Da Vinci, que efectivamente todas as probas teñen o seu interese, todas as probas
son fermosas, son retos, pero sen dúbida que esta proba seguramente sexa a máis atractiva de ver. Ben, agora estamos vendo as imaxes onde o xuiz ten que chequear a súa estabilidade. A cámara está se achegando. Este é o momento onde o xuiz confirmará se a proba está ok ou non. Ben, estamos vendo. Estamos vendo, vaise subir un dos membros do equipo. A ver. Vai por abaixo. Esta é a parte definitiva, se non se suxeita durante estes 5 segundos, a proba será non válida. E pouco tempo lles vai quedar para volver a construílo. Polo tanto, este é o momento básico para chequear a boa construcción desta ponte de Da Vinci. Ok, valeu, sí, está ok, por forte aplauso, aplaudidevos moi ben. Conseguiron a construcción da ponte de Da Vinci, este chequeo de 5 segundos para ver a súa estabilidade. Ben, que podemos ver agora? Pois precisamente agora mesmo na proba de logística, os rapaces e rapazas deste grupo xa remataron e, polo tanto, que se lles pide para optimizar eses tempos de pasar dunha proba a outra e que volvan a colocar as pezas como estaban nun principio, vale? Así axilizamos todos e todas e por iso o paso entre unha proba e outro pois se fai dunha maneira tan áxil. Que estás facendo? Reordenar todos los cubos igual que estaban antes. Canto tempo botachedes nesta proba? 6:15. Foi pouquiño tempo, Sí, bueno, no sé cuál es el récord aquí, pero sí, no mucho. Más o menos igual que antes. O pasachedes ben esta proba? Sí. Un poco nervioso por el camión que va un poco lento, pero sí, bastante bien. Perfecto, pois nada, seguide aí traballando, é que os enxeñeiros optimizan todo, é unha barbaridade. Os enxeñeiros optimizan todo. Mira, por aquí estamos vendo pasar a rapaces e rapazas que participaron na primeira quenda, non? Que, por exemplo, vimos a rapaces e rapazas que pasaron do IES Miraflores, que tamén o fixeron, están pasando porque acaban de rematar a súa visita ao CITEC, que é un espazo de investigación que temos aquí a carón, e que seguramente puideron ver proxectos ou investigacións relacionadas pois a estructuras, a hidráulica, etcétera. Vou coller así a un alumno azar. Pero onde vas, O meu sobriño e non quere falar comigo. Que tal? Bien. Que tal a visita ao CITEC? Muy bien. Que foi o que máis te chamou a atención? Que tienen cosas muy distintas, que sirven para muchas cosas. Por ejemplo, los laboratorios para los puertos, para los diques y todo eso. Muy interesante. Pois veña, tranquilos que xa hai papatoria, tes fame? Mucha. Eu tamén, tío. Vale, pois como vos dicía, os primeiros grupos que fixeron as 6 probas pasaron ao CITEC. E viron, mira, temos aquí o mestre, a Iván. Que tal? Bien. ¿Les gustou a visita ao CITEC? Sí, yo creo que es lo que más les gusta, casi que competir. Les gusta más la visita que competir, cosa que es buena también. Do que ven, a ver, é que eu non sei
explica que o CITEC, que ao mellor hai moita xente que está en redes que non sabe que o CITEC. A ver, lo voy a explicar de forma sencilla, no me voy a meter en camisa de 11 varas. Es uno de los laboratorios más grandes de Europa de ingeniería civil, sin más. No me voy a meter en lo que hay, pero por ejemplo hay uno de los túneles de viento más grandes de Europa. Lo dejo ahí. O sexa, que temos aquí un espazo de investigación de ingeniería civil que é do máis importante de Europa. Único en Europa. Único en Europa, isto ao mellor non o sabe ninguén. Y lo que animo a la gente es a que vengan a visitarlo. Yo no digo más, pero que la gente venga a visitarlo y a verlo con sus propios ojos. Polo tanto, isto que me estás dicindo que é tan específico e tan especial que temos aquí na nosa cidade, o pode visitar centros educativos cando queiran? Sí, cuando quieran, cuando quieran. Estamos encantados de que vengan a visitarnos, a vernos, explicación completa todo el día sin problema. Vale, porque sei que hai un proxecto interesante que por unha banda entendo que estará vencellado tamén a estas Olimpiadas, que é o proxecto de Camiños de Futuro. Que é ese proxecto Camiños de Futuro? A ver, lo que intentamos es un poco volver a que la sociedad o transmitir a la sociedad de nuevo la importancia que tiene la ingeniería civil y la ingeniería de caminos, canales y puertos en todo el desarrollo que ha tenido la sociedad y volver a, digamos, dar esa impresión de la necesidad que tiene la sociedad y la gente y toda la cultura de nuevo de la importancia de los ingenieros de caminos. Que yo creo que en los últimos años o las últimas décadas se ha perdido y se ha visto incluso un poco desmejorada la visión que tenía la sociedad de nosotros y siempre ha sido, siempre lo será muy importante nuestra marca en la sociedad, yo creo. Perfecto, pois mira, mellor explicado non pode ser, así eu tampouco me meto aí en camisa de 11 varas, te deixamos que tes que ir co teu grupo, moitas gracias Iván. E mirade, sabemos algo máis, que temos aquí un espazo de investigación o único en Europa dentro da enxeñería civil, e que os centros educativos que así o desexen poden ver a visitalo cando queiran, simplemente un contacto coa propia Escola de Camiños, Canales e Portos da cidade para marcar ese encontro e que veñan, polo menos a xenerar interés, a crear curiosidade nos nosos rapaces e rapazas, porque a curiosidade é o futuro dos futuros enxeñeiros e enxeñeiras, médicos, médicas, científicos, científicas. Bueno, escoitamos aplausos, imos para outra zona.
Nais e Portos da Coruña en fase local, porque como vos decía, vai haber unha fase nacional que se vai a celebrar en Ciudad Real. Pois xa estamos, 15 minutos, Toda a xente que levamos aquí dende a mañá traballando pensando, vai se nos levar tanto tempo, pois non. Xa estamos nos últimos 15 minutos e os rapaces e rapazas destes 12 grupos desta última quenda enfrontaránse á súa última proba, que entre nós o mellor é definitoria, é definitiva para marcar o gañador, o grupo gañador que se vai a marchar á Ciudad Real. Aí está. E que a competición é o que ten, aínda que sea en enxeñería, a competición é o que ten. Bueno, que? Bien. A última proba, ¿no? Sí. ¿Qué tal en xeral todas as probas? ¿Qué tal? Bueno, a ver, siempre se puede mejorar, pero a tope, a tope. ¿Pensades que pode ser o grupo que vaya a Ciudad Real? A ver, pensad unha cousa, se vos fai ilusión perder clase unha mañá, se vos vais a Ciudad Real e desperder máis clase. Máis clase, de renta, vai. Sí. Vale, agora pregunta moi importante. Tedes fame? Sí, e tanto. É que a se me vai a cabeza agora mesmo. Eu antes xa me arruxei. Vinchedes pasar as minis Sí. hamburguesas e todo isto. Que son os ratos? Non están comiendo ahora. No, están poniendo agora para todos. Pedimos todos, non está comendo ninguén nada. Esto es distracción, estás distrayendo. Estáis haciendo que piensen en la comida. Es que es por eso. Estou de acordo, sí, pois efectivamente hai que poñer en valor o que están facendo estes grupos desta segunda quenda, porque sí, están traballando con fame, vale? Eu tamén, e Pablo tamén, Sara tamén, e todo o mundo está traballando con fame agora mesmo, e ainda por riba nos están pasando os pinchiños diante de nós, estamos sufrindo. Ben, xa non os molesto máis, centradevos que a ver se caiga ponte ou algo e aliamos. Ben, pois neste proceso, Manu, o gran xurado, o gran xuiz, digamos, non xurado, o gran xuiz xa lle pasou os datos de puntuación das probas anteriores, estará chequeando agora mesmo que todos os grupos están ben ubicados nas súas posicións, que están preparados e preparadas, ten que estar chequeando, por exemplo, que o camión da proba de logística funcione, ten que probar e ten que chequear, por exemplo, que os rapaces e rapazas da construcción que acabamos de falar con eles, a construcción da Ponte da Vinci, teñen os guantes de seguridade para poder manipular estes tabuleiros de madera co que construirán e terán que chequear a súa estabilidade a Ponte de Da Vinci. Non te escoito, perdón. Ben, xa escoitamos silencio, este silencio normalmente marca o inicio do silbato de Manu que dará paso aos 15 últimos minutos destas Olimpiadas de Enxeñería. Aquí estamos. Xa, os últimos 15 minutos. Como vos comentábamos, antes estivemos nunha zona, obviamente sempre coas mesmas probas, e agora estamos nesta zona que está ubicada no hall da Escola de Camiños, onde podemos disfrutar prácticamente ao mesmo tempo da proba de logística, da proba de puzzles, da proba da Ponte de Da Vinci e da proba do videoxogo. E despois, dentro do salón de actos que está ubicado aquí, fermoso salón de actos da escola que está ubicado no hall, se realizan as probas da construcción do arco de Dovelas e a construcción, esa proba que, bueno, xenerou tanta tensión, porque realmente é un pouco complicadiña, que a creación do dique. Pois aquí estamos vendo. Aquí estamos vendo. Ben, estamos disfrutando da proba das imaxes. Lembro vos, se toman parciais, tempos parciais de cada proba. Por que? É lóxico,
a maioría dos grupos están rematando de formar as 6 imaxes que teñen que crear, pero obviamente se teñen que tomar tempos parciais para detectar e para marcar cal é o grupo gañador. Ben, estivemos disfrutando da creación desta ponte e vemos que este grupo realmente construiu a ponte en pouquiño tempo e agora mesmo estamos detectando a súa sostenibilidade. Ben! Ben, en moi pouco tempo. En canto tempo fixeron? 2:11. 2 minutos 11 segundos. 2 minutos 11. Ben, ben, chocade, parabéns, parabéns. Ninguén clavou ningunha astilla nin nada, non? Ben, pois, queredes ir a comer algo, xa? Non se pode, hai que agardar. Hai que agardar a que pasen, eu que sei, pois estes 10 minutos que quedan. Ben, pois hai que dicir que este grupo rematou ben pronto a proba do arco de Da Vinci, 2 minutiños pouquiño. Estamos vendo a este grupo, ao mellor de futuros enxeñeiros e enxeñeiras, como vemos na parte de atrás das súas camisetas, que están construindo e armando unha imaxe do puzzle, das 6 imaxes que teñen que definir. Tendo claro que xa nos dixeron que é unha imaxe concreta de trens, que seguramente sexa máis complicada e que leve máis a erro, que precisamente é a que están construindo agora. A xuíza ten que estar perfectamente concentrada para ver que efectivamente a imaxe está perfectamente construída, en donde os rapaces e rapazas están traballando moitísimas cousas. O traballo en equipo. 2, a súa intuición. 3, a súa intelixencia espacial. Algo tremendamente importante, pois ao mellor nun futuro enxeñeiro e enxeñeira. Vemos, como vos dicía, que se están enfrontando, xa non o dicimos nós, que foron dicindo a maioría dos alumnos e alumnas, a imaxe máis complicada que teñen ok. Sacan foto, guapos e guapas, e se están dirixindo a creación da outra imaxe. Están construindo agora mesmo a 4ª imaxe. Entendemos que agora están intentando construir este puzzle a partir da imaxe da presa de Belesar. Presa que está ali cerquiña, moi cerquiña, moi pretiño de Chantada, e que, como vos dixen nesta narración, o meu pai traballou ali de pequeno, moi de pequeno, na construcción desa presa do Salto de Belesar. Pois a verdade é que agora mesmo, pasado esta mañá exixente, co día de traballo de onte, con días pasados de planificación, de comunicación con centros educativos, a verdade é que estamos chegando ao fin e da súa peniña, porque do que sí estamos seguros é que os rapaces e rapazas que viñeron a participar, polas súas caras vemos que
que efectivamente o están pasando moi ben. E como dicía unha das alumnas que falou comigo durante esta mañá, aprenden facendo, que é unha expresión moi fermosa para esta actividade. Gemma, que? Estamos rematando. Xa non queda nada, agora mesmo faltan 12 minutos desta última proba, da última quenda. Agora o que vayan rematando imos a ir salindo afora para facer unha foto de equipo os 120 alumnos cos seus correspondentes profes para guardar un bonito recordo deste día. Despois deso toca celebrar, imos comer uns pinchiños, a entrega de premios, a ver quen será o afortunado que vai á fase nacional da Olimpiada de Camiños. Que eu dicía unha cousa, porque con tantos grupos que participaron, tantas puntuacións, tardaremos moitísimo en saber as puntuacións, non? Pois non o teño moi calculado, pero espero que non moito, porque preparamos unha folla de cálculo programada, estamos recollendo as puntuacións de cada volta, imos cubrindo todo ese Excel que preparou o noso crono xeral Manu, e eu creo que mentre facemos a foto e comemos un pinchiño saberemos quen é o equipo gañador. Perfecto, pois non queda nada. Deixamos a Gemma que siga aí camiñando dun lado para outro e seguimos. Como vos dicía, apenas queda tempo. Polo tanto, disfrutade dos vosos pequenos e pequenas que están facendo fantástico. Estamos asistindo ao grupo da proba do puzzle, que se están enfrontando a creación e a definición da quinta imaxe, do quinto puzzle, a ver, agardándose a xuíza efectivamente lle dá ok a imaxe ou non, ou teñen que trocar algo. Aquí están traballando a visión espacial. Sí, ok, teñen ok a esta quinta imaxe, polo tanto, este grupo só lles quedará construir a sexta e última imaxe desta proba de puzzles. Manu, canto tempo queda? 6 minutos para que remate xa a Olimpiada. 6 minutos. 6 minutos que quedan. Este grupo rematou. Forte aplauso, claro que sí, porque remataron a construcción deste puzzle, destas 6 imaxes que fan referencia, como vos dicía Gemma, a 6 proxectos importantes de enxeñería en Galicia. E agora nos diriximos para disfrutar destes 5 últimos minutos da proba, que sempre dura 15 minutos, que é a proba do videoxogo. Unha proba onde xogan a través dun videoxogo a ser enxeñeiros, a realizar construccións que despois a partir deste videoxogo chequeanse efectivamente a súa planificación, a colocación de estructuras é válida ou non. Que vale, que todos os adultos, os que somos pais e nais, pois podemos estar preocupados. Por qué? Polo tema dos videoxogos. Vemos que hai videoxogos que son educativos e que pagan a pena. Ao mellor agora estades escoitando como moitas voces, non? Como moito barullo, cousa que antes non pasaba. Simplemente por qué? Porque ao rematar estes 3 minutiños que quedan, iso xa non o veredes, imos facer todos e todas unha grande foto de equipo, porque se fomos falando de pequenos equipos, o que queremos marcar é que ao final éramos todos un equipo traballando hoxe nas Olimpiadas de Camiños
Canais e Portos, unha foto global con todos os rapaces e rapazas, membros da organización, profes que acompañaron a estes rapaces e rapazas para ter todos o mellor recordo que podemos ter. Pois estamos aquí disfrutando da última proba, pois como nas Olimpíadas, non? A última proba, pois, que marca o final dunhas Olimpíadas pode ser a maratón, por exemplo, a proba máis longa dunhas Olimpíadas, pois neste caso tamén estamos vendo a última gran proba que marca o final destas Olimpíadas de Enxeñería, que en vez de ser 42 kilómetros correndo, pois son 15 minutos intentando pasar fases de videoxogo. Bueno, cada Olimpiada ten as súas características. Nesta proba hai moita tensión, é moi divertido porque están aí os membros dos grupos así sentadiños e todo isto, pero de vez en cando pegan algún chimpo pola tensión. E vedes como aquí tamén traballo en equipo, escoitando todos os compañeros e compañeras que están xuxerindo, e vexo eu na parte de atrás que está o mestre vendo a ver o que están construindo, e dime, Manu, o gran xuiz, que quedan 2 minutos para rematar estas Olimpíadas. Non vos preocupedes que as fotos non se sacasen vos, vos o concentradiños. Ben, a ver se o acadan porque queda moi pouquiño tempo. Non sabemos en que pantalla están. Na 4, ves? Están nesa media de 4, 5 imaxes. E como vos dicía, hai algúns centros que este videoxogo entrenaron ali ou traballaron a partir de propostas semellantes a esta, pero obviamente o vir aquí, pois bueno, poden notar a diferencia. Obviamente o que di o xuez hai que tentalo, xa está na última posibilidade. Quedan 30 segundos para rematar a última proba. Bueno, polas presas, porque obviamente quedaba moi pouco tempo, pois non puderon acadar esta quinta pantalla. 5 segundos. 2, 1, 0. Escoitamos o chifre. Damos por rematada esta segunda edición das Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos. Que diredes vos agora? Vale, dades por rematado, pero os premios, agora mesmo vos explico o que imos facer. Imos facer unha foto en conxunto, despois os rapaces e rapazas van a picotear algo que xa teñen fame, e despois, aproximadamente en 15 minutiños, retomaremos esta conexión para que podades disfrutar dende os centros educativos, dende as vosas casas. Quen gañou? Quen se vai a marchar á Ciudad Real? Foi un auténtico placer compartir a este punto con todos vos. Nos vemos en un anaquiño. Chao, chao.
jocosidade no ámbito teatral, me gustaría, desde o meu punto de vista, que poñades en valor o voso comportamento. Encantoume o voso traballo en grupo, encantoume a capacidade que tivechedes para falar, para concentrarvos. Entón, vos quero pedir un aplauso global, que vos aplaudades moito, pero forte, un aplauso forte. Este aplauso que tamén vai dirixido a toda a organización, porque aínda que hoxe só estivechedes un anaquiño pola mañá, levan traballando para que isto fose posible durante moito, moito tempo. Agardamos todos e todas que o pasarades moi ben. E chega un momento seguramente menos importante, que a entrega de premios. Vale? Antes de facer esta entrega de premios, onde cada unha de vos levará un pequeno obsequio destas Olimpiadas, e despois se darán os premios, temos que ceder a palabra seguramente o maior culpable de todo isto, de que estexades hoxe aquí pola mañá, que é o director da escola onde estamos pisando, da Escola de Enxeñería de Camiños, Carais e Portos da Coruña. Por favor, forte aplauso. Bien, muchas gracias, Ramiro. No os asustéis, no vamos a hablar todos. Chicas, chicos, enhorabuena. Enhorabuena porque lo habéis hecho muy bien, habéis hecho un magnífico trabajo hoy en la escuela. Esperemos que os hayáis divertido y con una forma diferente de aprender la ingeniería. A partir de ahora, si alguien os dice que la ingeniería es dura o es aburrida, pues no, ya lo habéis visto que puede ser también muy divertida. Mis palabras primeras van a ser obviamente de obligado agradecimiento a vosotros. Bueno, siempre tiene que sonar en un momento menos propicio. De eso saben eles moito, non te preocupes. Sí, ya me imagino que... Bueno, como os decía, esto no estaba preparado. Mis primeras palabras son de agradecimiento a vosotros, a los chicos y chicas de los 17 institutos y colegios de toda Galicia que habéis venido hoy a disfrutar de esta Olimpiada. Y, por supuesto, mi agradecimiento también a los profesores que os han acompañado y que os han animado a participar. Agradecer también la asistencia a este acto del rector de la universidad, de la Conselleira de Educación, Universidades y Formación Profesional de la Xunta de Galicia, al presidente de la Fundación de Ingeniería Civil de Galicia y a la vocal de la Junta Rectora del Colegio de Ingenieros de Caminos, Canales y Puertos de Galicia. Y también muchas gracias a los profesores, a los estudiantes de la escuela, investigadores, voluntarios que nos han echado una mano, bueno, algo más que una mano, como habréis visto, para organizar todas estas pruebas de esta Olimpiada, que no hubiera sido posible sin algunas instituciones. La Agrupación Estratégica CITEC, financiada por la Xunta de Galicia, por la Consellería de Educación, la Fundación de la Ingeniería Civil de Galicia, el Colegio de Ingeniería de Caminos, Canales y Puertos y, por supuesto, la Universidad. Así que a todos, muchísimas gracias. Bien, a continuación, y como ya ha dicho Ramiro, vamos a pasar a haceros entrega de unos obsequios para que os llevéis un recuerdo del día de hoy. También entregaremos los premios. Por mi parte, nada más. De nuevo, agradeceros vuestra asistencia y esperamos veros muy pronto en la escuela como futuros ingenieros. Muchas gracias. Ben, pois agora vou a proceder a dicir de un en un. A ver, que ainda non estamos en Tokio, estamos un pouco un pouco como na planificación. Imos a proceder a entrega dun obsequio a todos e todas as participantes nestas Olimpiadas e tamén os docentes que viñechedes con este grupo de alumnos e alumnas.
Como contexto educativo o controlo máis que as matemáticas e a física, gustaríame poñer un pouquiño moi en valor o que os docentes conseguíchedes. Uno, polo feito de vir con eles, que non é o máis doado. Estamos nunha época que todo se complica para sacar os rapaces e rapazas. Ou por outra banda, por motivalos tanto, porque viñeron, estiveron utilizando o tempo dos seus recreos para traballar estas probas. Entón tedes un valor tremendo. Eso se ten que amosar, porque senón é que a figura do docente cada vez. Entón, aplauso pros profes. Aplauso pros profes. E según o aplauso, mellor vos suben un punto ou algo. E agora sí, por favor, cada vez que diga nome un vítore o aplauso forte. Colegio Plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús Pontevedra. Faki Fuller. Faki Fuller, por favor, acceded aquí a recoller. Faki Fuller. Aquí están os integrantes do equipo Faki Fuller, que xa me contaredes de onde ven o nome. Aquí están as imaxes. Continuamos co segundo grupo. Colexio Plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús Pontevedra de las Otos Totas. Forte aplauso, por favor, que vos dicía antes, vítores. Aí veñen. Por favor, que veñan tamén o docente ou a docente que os acompaña. Estamos aquí para a foto. Lembrade, estas fotos son importantes, e máis na enxeñería, o que non se rexistra non existe. Pasamos ao terceiro grupo. Colexio Plurilingüe Santa María del Mar, Jesuítas a Coruña. Santa María del Mar. Forte aplauso. Aquí veñen acompañados, acompañadas pola súa profe. Pasamos ao seguinte grupo, CPI o FEAL Narón, os enxeñeiros do FEAL. Onde están os enxeñeiros do FEAL? Por favor, acudide. Ai, que aparte eran estos máis majos e majas. Aquí están. O de Liceo La Paz. Continuamos. Simplemente os vou citar, porque xa tiveron que marchar, lle meten moita caña neste cole. CPR, Liceo La Paz, Liceo B, simplemente forte aplauso, pero tiveron que marchar. Por lo tanto, pasamos ao seguinte grupo, CPR, Nuestra Señora del Carmen Betanzos, Olímpicos con Futuro. Onde están? A ver, vide, Olímpicos do Futuro. Parabéns para todos e todas. Aí están para a foto. Ben, pasamos ao seguinte grupo, IES Bréamo Puente Deume, Frozen Minds. Forte aplauso para Frozen Minds, por favor. Xa me ridedes despois de onde sacades os nomes. Frozen Minds. Eso, lembrades os profes e as profes que tamén tedes que vir, que tedes os vos obsequio, sodes parte do equipo fundamental. Vide para aquí, non quededes para atrás. Pasamos ao seguinte centro, que seguramente son os que chegaron de máis de lonxe, que son IES Chan do Monte de Marín, os do Mogor.
Non serían os de Mogorgor, os de Mogor. Bueno, non sei. Perfecto, guapos e guapas para as fotos. E pasamos para o seguinte. Pasamos de Marín a Ferrol. E es Concepción Arenal. Enxeñeiros e enxeñeiras do Concepción Arenal. Perfecta foto. E agora pasamos ao seguinte grupo do IES Concepción Arenal de Ferrol, que son os enxeñeiros e enxeñeiras da Costa Ártabra. Perfecto, continuamos. IES de Ortigueira, Ortibots. Forte aplauso para os Ortibots, por favor. E pasamos co seguinte grupo do IES Ortigueira, Ortigal. Forte aplauso para Ortigal. Onde que veñan aquí os de Ortigal? E pasamos de Ortigueira a Coruña. IES Eusebio da Guarda, élite. Onde están os de élite de Eusebio da Guarda? Aquí están os integrantes dos grupos recibindo obsequio por parte das autoridades. Nos xiramos para a foto, moi ben, pero non imos agardar moito porque están agardando os vosos compañeiros que tamén veñen do IES Eusebio da Guarda da Coruña e que o seu nome chamase Engranajes. Moi interesante para unha Olimpiada de Enxeñería. Aquí veñen os membros do grupo Engranajes do IES Eusebio da Guarda. E ben, pasamos do centro da Coruña, ni máis ni menos que da plaza de Pontevedra, e nos diriximos a Oleiros. Centro tamén de Oleiros, ese centro ubicado nesa carretera que está Inez, que nos dirixe a Santa Cruz. E es María Casares de Oleiros, Tecnocasares. Brais, Adi, poñedevos ben para a foto, que esta foto a vosa nai xa veredes por onde a manda. Por todos os grupos WhatsApp, Dios mío. Aí están, foto para os membros do equipo Tecnocasares do IES María Casares de Oleiros. Forte aplauso. E nos movemos de Oleiros? Non. Porque imos a outro centro de Oleiros, concretamente a un centro porque trouxo a dous grupos. IES Miraflores Puente. Que veñan os membros de Puente. Aí está, encabezada por esta membro que sempre está sorrindo, así da gusto. Que viñeron, perdón, que veñen con un integrante que ven en muletas, que se rompeu o peroné facendo skate no skater de Bastiagueiro. Digo, por se alguén non o sabía. Aí está. Perfecto. E pasamos ao segundo grupo do IES Miraflores de Oleiros, Arco de Bóveda.
Isto pasa nos mellores eventos, non vos preocupedes. A ver, se non pasou nada montando a ponte de Da Vinci, agora non vai pasar nada, tranquilos. Agora sí que pasamos de Oleiros e nos imos a Ferrol. E é Saturnino Montojo. Aquí veñen prestos e dispostos para recibir o seu obsequio. Acompañados da profe. E continuamos en Ferrol. Imos a un centro, e Sofía Casanova, que trouxo a 2 grupos. Pero nos imos ao primeiro grupo, Enxeñeiros de Ferrol. Forte aplauso! Aquí veñen os enxeñeiros e enxeñeiras de Ferrol, a ver se é certo. Que despois vos cambiades a informática e aliamos. E agora pasamos ao segundo grupo do IES Sofía Casanova de Ferrol, que se chaman Los Lobos. Forte aplauso. Aquí veñen los lobos. E agora non nos imos lonxe de Ferrol, que nos achegamos aos veciños a Narón, a un centro que trouxo 2 grupos, o IES Terra de Trasancos, e nos imos co primeiro grupo, porque sí. Se chaman así. Porque sí. Por que vos apuntades ás Olimpiadas? Porque sí. E despois da foto pasamos ao segundo grupo do IES Terra de Trasancos de Narón, co seu grupo Tecnotrasanqueses. Mama. É verdade, lles falta un, que quedou un enfermiño na casa, e aínda así o fixeron fantásticos 4 integrantes. É que agora con tanta gripe, tanto... E agora pasamos de Narón a Negreira. E é Xulián Magariños, Ingenicra, se chama o grupo. Forte aplauso, por favor, a estes veciños e veciñas de Negreira, acompañados, obviamente, polo seu docente. E pasamos ao último grupo, o que lle imos dar este obsequio, Seminario Menor da Asunción Santiago de Compostela, Los Acólitos. Forte aplauso. Xa están entregados todos os obsequios, polo tanto, veña, xa podedes marchar. Veña fora, xa comichedes, que máis queredes. Chega o momento mítico dunhas Olimpiadas reais, que entrega das medallas. Terceiro, segundo e primeiro premio, que se van a marchar a Ciudad Real. Primero solo se va a Ciudad Real. Sí, solo primero, sí, se vai a Ciudad Real. No. Tienes aquí 3, 2, 1. Vas a tener que... Ben, pois agora atópome nunha mistura entre Olimpiadas e entrega dos Óscars.
Estou emocionado realmente e vou a leer cale o terceiro clasificado nestas Olimpíadas de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos. Como non hai banda, non sei se podemos facer un redoble todos xuntos así. A ver, 1, 2 e 3. Pero que dure un pouquiño máis, ó. A ver se... Redoble, por favor. IES Terra de Trasancos Narón, equipo Tecnotrasanqueses. Forte aplauso. Fai entrega deste premio o director da Escola de Enxeñería de Camiños, Canais e Portos da Coruña. Ali ocupan posición no seu podio e vou facer lectura do segundo clasificado nestas Olimpíadas. Sí, por favor, redoble. Esto vai, este segundo premio é para o Colexio Plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús Pontevedra, equipo Baki Fuller. Fixo entrega deste premio o rector da Universidade da Coruña. E ben, o primeiro premio vaino entregar a conselleira de Educación. Que responsabilidade. E imos facer lectura dos gañadores e gañadoras. Despois de 3 minutos de publicidade. Non, que es que se non o digo nestos... Veña. Non, a ver, que estamos en enxeñería e isto é serio, eh? E os gañadores e gañadoras e o seguinte grupo. Colexio Plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús Pontevedra, equipo de las Sotos Sotas. Forte aplauso. Fai entrega deste premio a nosa conselleira de Educación. Un final de festa. Lembrade que os gañadores e as gañadoras sodes todos e todas polo feito de vir e partir. Non poñades esa cara que é así. Establecer a relación que establecichedes cos vosos docentes, vir aquí e traballar en equipo como traballáchedes xa é un valor que ao mellor agora non vos dá, pero de verdade que é o importante. Como hoxe falei moito pola mañá, entendo que as autoridades tamén terán que decir algo. Por lo tanto, cedemos a palabra a nosa conselleira de Educación e ao rector da Universidade da Coruña. Por favor, se a conselleira que, está, que acollimos agora.
Agora toma a palabra a nosa conselleira de Educación. Bueno, moi bo día a todas e a todos. A verdade é que unha se contaxia desta ilusión e destes nervos de última hora. Evidentemente, os premiados e as premiadas pois están que se saen, pero hai que decirlle aos que non quedaron premiados nin premiadas, xa sabedes a mítica frase de que o importante é participar. Moi ben. Pois foi un verdadeiro prazer, acompañarvos, poder entregarvos estes premios da fase local desta segunda Olimpiada Nacional de Enxeñería de Caminos, Canais e Portos. Un certame que naceu precisamente para poñer en valor esta enxeñería entre o alumnado que cursades segundo da ESO. Así tamén como, e o comentaba co reitor da Universidade da Coruña, algo fundamental que é achegarvos ao mundo universitario desde unha perspectiva moito máis realista. Superastes, dixéronme, chiváronme por aí 6 probas de notoria dificultade. A ver se teño ben a chuleta. Construir un arco de doelas, eu desto controlo mogollón, Unha ponte de táboas, unha presa de materiais soltos que retarde o paso da auga, montar o quebracabezas con imaxes de obras de enxeñería e transportar o máximo número de contedores e superar desafíos cun videoxogo de construcción. Vamos, eso o reitor e eu facémolo en 5 minutos, seguro. Probas que, ademais, tiveis unha cousa moi importante, tivestes que realizar estas probas en condicións moi axustadas de tempo para comprobar pois esa capacidade de resposta rápida, a intuición, a vosa actitude ante os obstáculos e os problemas e a adaptación aos medios e algo fundamental que é o traballo en equipo. En definitiva, acabades de probar a vosa mentalidade científica, a vosa mentalidade ordenada e crítica, clave non só neste concurso, senón que permitídenos que vos lo digamos, é clave para desenvolvervos como cidadáns nunha sociedade como a esta do século XXI, que é moi complexa, pero onde temos que camiñar cara a maior xustiza, a maior participación e, por suposto, a maior liberdade. Por iso, pois, desde a Consellería apoiamos tamén este tipo de certames porque nos permiten descubrir vocacións científicas e a medio prazo potenciais para seguir medrando como sociedade do coñecemento e, sobre todo, vocacións científicas nas rapazas, que é fundamental, nas mozas. Como vimos de comprobar, a participación nesta segunda edición da Olimpiada foi moi elevada, un montón de centros, e isto tamén elevou a dificultade para acadar os premios. Canto máis participantes, máis difícil é acadar eses premios. Creo que competistes 24 equipos por ser os representantes de Galicia na fase nacional desta competición, pero vai ser que a Ciudad Real vai sair ese colegio plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús de Pontevedra e, bueno, pois esperamos que esa visita á Ciudad Real pois vos deixe en moi bo lugar, que deixe o pabellón gallego ben alto, non? Así que moita sorte para esa fase nacional. Tendes uns meses aínda por diante para seguir e para prepararvos e agardamos o mellor de vos. A todos os demais, pois estamos moi orgullosos. Evidentemente tamén ese terceiro premio que vai para Narón. E, bueno, ter formado parte deste reto, como vos decía, é xa un premio. Deixádeme rematar agradecendo aos docentes que vos acompañan hoxe, que vos veñen guiando durante todo este camiño. Grazas porque vos, e, bueno, xa o decían tamén na presentación, sodes o fundamental piar do sistema educativo. Grazas ás entidades, ás persoas, ás institucións que con esforzo e implicación fixeron posible a celebración desta Olimpiada. Grazas a esta Escola de Enxeñería de Camiños e ao seu equipo docente e, por suposto, ao equipo de canal, ao equipo directivo da Escola, a Universidade da Coruña, e a miña enhoraboa de novo aos gañadores e gañadoras e a todos e a todas vos, moitísimas grazas e adiante sempre. Grazas.
Bueno, eu vou a ser realmente breve, porque creo que o que queredes ahora é disfrutar de finalizar este día, volver cada un de vos a voso pobo, a vosa cidade, a voso colexio. Nada, eu simplemente quería decir que é un placer que os estedes todos aquí, porque eso demostra que a enxeñería, que a tecnoloxía, que a ciencia é e pode ser divertida, pero tamén é necesaria para o futuro. E, por lo tanto, creo que estas actividades, a vosa participación, é unha clara demostración de que temos futuro na ciencia, temos futuro na tecnoloxía, e se temos futuro na ciencia e na tecnoloxía, teremos futuro como sociedade. Por lo tanto, vos vades a ser os líderes do futuro, e para iso necesitamos moitos enxeñeiros, moitas enxeñeiras, e os animo a que sigades por esa vocación. Nada máis que agradecer a labor de todos os vosos profesores que estuveron traballando con vos todos estes días para prepararlos, que os acompañaron hasta aquí. Sin eles sería imposible realizar esta actividade. E tamén quero dar gracias a todos estes que están por aquí con esta camiseta negra, que son os que realmente traballaron no día a día a realización de esta xornada. Ben, e para finalizar xa, non quero olvidarme dos que realmente fan posible que isto se realice. En primeiro lugar, a escola e o seu equipo directivo, que traballa arreo para que a actividade dentro desta escola mellore cada día máis. É magnífica, pero seguiremos traballando para mellorarla todavía máis, xunto co CITEC e a agrupación estratégica, e aquí tamén temos que agradecer á Consellería, que é a que financia as actividades da agrupación estratégica, e, como non, a Fundación de Enxeñería Civil e o Colexio de Enxeñeiros, que é o que fixeron posible que todo isto desde a Universidade da Coruña puderamos facelo. E nada máis. Enhoraboa aos que gañaron, enhoraboa tamén aos que non gañachedes, pero que estuvechedes aquí un día magnífico disfrutando do que se pode facer coa tecnoloxía, e a seguir traballando, e o ano que ven esperamos volver, non os que pasades de idade, pero sí que os vosos colexios, os vosos amigos poden estar aquí tamén disfrutando de un novo día en torno á ciencia e a tecnoloxía. Moitas gracias a todos, enhoraboa por esta actividade. Ben, pois despídome eu simplesmente dicíndovos que en teña curiosidade pola enxeñería de camiños, canais e portos, esta é a vosa casa. Podedes vir cando queirades e preguntar, que vos la van ensinar. E se vos gusta outra cousa, o campus da Universidade da Coruña é tremendo. E o mellor, de Galicia. Por lo tanto, buscade no que se está na casa se está moi ben. Ata a próxima, parabéns para todos e todas.